espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. Exciting and new. Come aboard. We're expecting you and love. Life's sweetest reward. Let it flow. It floats back to you. Soon we'll be making another run. 3, 2, 1, son Jacome, alcalde de Ourense, e isto é a Caixa Negra da Nostromo. Benvidos, benvidas a Caixa Negra da Nostromo. Edición Hoxe, vacacións. Edición vacacións. Temos público, ainda que non se lle vexa público. Aplaude, asoma, aplaude. asoma, ven aquí. Vou facer como Marc Anthony, non? Non collen todos vou aquí. moi encocado para que a xente cante, entón fago así. Por favor, aplauso. Ben, ben. Maravilloso, maravilloso. Maravilloso. Temos un público, unha unidade de público. Pero unha unidade tipo Warhammer, non? 40 ou 50. Un monstro de público. É unha persona que merecía estar nunha grabación da Caixa Negra do Nostromo. E non tivemos que pagarlle. Non. Ou no cárcere, Invitei nun dos dous sitios. Invitei non a Coca-Cola. Que bueno. a Caixa Negra do Nostromo e o cárcere é un sitio no que podes estar a vez. E podes, Se ves o noso especial de cárceres no cine. son os mellores sitios para topar parella, non? Acompáñame Fer Liñares, como sempre. Hola a todos, hola. Quería dicir unha cousa desto das vacacións que claro, a mí o problema de que teñamos vídeo isto é que, por exemplo, se só fora un podcast destes que se escoitan, eu agora collía e metía un efecto de son de praia e facíamos como que, bueno, hoxe desplazámonos aquí live a Caixa Estos son Negra, leos marinos. a Caixa Negra do Nostromo live from Praia de Cabío, non? E medio colaba, pero agora claro, dicimos, está na praia e os de Pedíamos lleguita ao Concello. e os de iVox sí, pero claro. Estamos no piso da praia de Fer. No piso da praia, que é moi parecido ao piso de normal, para non perderme eu, porque son xente de costumes. Comprónos iguales. Claro, fixen aí. Había un 2x1, un en Santiago, un en Sanxenxo. Acompáñame Paco Cortez. Que tal, chavales? Encántame isto de estar de vacacións, encántame estar aquí con vos finxindo que estamos na praia e encántame ter público, joder, que isto non se ve Que aplauda todavía. público. Por favor. Bravo. Ben, e hoxe, antes de meternos en vereda, temos unha novidade fílmica que, en principio, nos debería gustar, porque sempre nos mola cada vez que hai unha movida fílmica relacionada co tema, pero temos opinións dispares, así que para todos vós vamos a opinar sobre Parque Xurásico outra vez. Bueno, Jurassic World, non? Porque é un pouco como que queren separar aí as... Pero aclara realmente que isto é un sustitutivo da sección habitual de que peli vimos este mes, porque senón é un pouco raro que vayamos falar de vacacións e empecemos a falar de Jurassic World. Que tamén é unha peli de vacacións. É un pouco de vacacións En certo modo, tamén, en certo non? modo. Sí. Aquí, bueno, estou contento de que recuperaron un pouco o rollo de estrear blockbuster de verán, non? Sí, Que é unha sí. cousa... No, temos moitos blockbusters de verán este verán. Sí. Este verán Temos estamos petados, sección de superhéroes con Superman é verdad. Que lle teño Las moita catro gana, a ver se o próximo capítulo podo falar del. Temos sesión slasher porque estrenaron un remake de... unha secuela. Secuela ou remake? É secuela porque aparece a chica da primeira contando como en plan Scream, como sobrevivir a isto. E temos... Que máis temos? Temos moitas cousas. Hai tantas cousas que ás veces non sabes que Sí, tío, de feito, eu estou un pouco agobiado. Xa este verán xa me perdín algunha peli que quería ver. Xa estou nese nivel. decidimos ver esta e nos equivocamos e non nos equivocamos ao mesmo tempo. É o dinosaurio de Schrödinger. Vamos a decir, pues tuven que buscar, é tan xenérica para min xa o tema de Parque Xurásico que tuven que buscar agora mesmo na wiki como se titula, non? Exacto. O sea, é Jurassic World Rebirth, non? O renacemento de Parque... Que de renacimiento unha mierda. Unha puta mierda, sí. Porque eu, despois, desde o Reino Caído, que foi o último que tiña así un nome un pouco distintivo, as dúas seguintes xa é como amalgama de nomes. ChatGPT, créame por favor un nome para a peli de Parque Xurásico. Sin entrar en spoiler, eu creo que o máis comentable é a escena inicial, porque parece que estás vendo outra peli.
a escena inicial de Parque Xurásico, chamémoslle Parque Xurásico esta, é un tipo... 7, non é 7. É un tipo que está comendo unha chocolatina, Oh, a chocolatina bola, entra por un conducto de aire e parece que estás vendo Destino Final, porque entra polo conducto de aire, do conducto de aire entra nos cables empeza a arder, salta o sistema automático de Mira, reinicio. a min pareceme un gran principio porque é moi importante que a xente se mentalice sobre a hixiene no local de traballo. é o malas É o que son reciclaxe. é o malas que son as chocolatinas, Tamén. sí, Tamén. Cando o día anterior alguén lle dixo tanta chocolatina vai matarte, o tipo seguro que se riu. Pero mira, Ala. unha Se se cousa, fixera nos 90 era porque o tipo estaba fumando. a min Nos 90 estaría xogando Game Boy. vou dicir unha cousa de esta peli. Esta peli intenta facer unha cousa clarísimamente, que é coller Cobrar. todas as escenas míticas da primeira E facelas mal. e refacelas mal. E este inicio desta peli é super semellante ao inicio da peli da primeira peli na que están como metendo o becho aí Sí, que lle ese, como brazo traba. a un e todo isto que é moi mítico, que acojonaba, pois isto é unha parida de Destino Final, como Pero fai despois hai outra escena na que abraza unha perna dun dinosaurio e é como cando abraza o dinosaurio pero mal. tamén. Sobre eso teño que dicir que sigue unha tradición que pasa en casi todas as pelis da saga. Sabéis que Jurassic Park nace como unha novela de Michael Crichton, Sí. que ten unha secuela que é O Mundo Perdido, e foi adaptada ao cine. De feito, a secuela do Mundo Perdido escribiuse despois de que saíra a primeira película e Michael Crichton vira que había guita no tema. Ben, Como lle gustan os cuartos a Michael Crichton. a primeira Debe de ter un panteón o tipo o panteón de Michael Crichton De galegos Buah, poderes. chaval. pois a Sempre película invita na taberna. a novela a peli gustalle moito, pero a novela tamén e ten un montón de escenas que por cousa de orzamento, tempo, etc, non chegaron a entrar no libro. E desde aquela Parque Xurásico, a saga, e Jurassic World dedícase a coller escenas que non da primeira novela que non apareceron nas pelis e poñelas en pelis posteriores. En esta peli hai unha escena que é a do T-Rex no río, que é unha escena da primeira novela. Que non En se puido serio? facer Sí. pero non se puido facer por limitacións técnicas. Porque se mollaban o dinosaurio non se movían. Probablemente, moi Porque probablemente. Porque era un dinosaurio animatrónico. Bueno, pero xa o din as reglas de Parque Xurásico, non? Que os dinosaurios non os podes mollar, non lles podes dar de comer despois das 12 No, da pero de noite. feito en Jurassic Park na primeira tuveran problemas porque chovía, o sea, había escena de mollar o dinosaurio, e claro, mollábase e despois non se podía mover. Non puxo impermeable. Vou facer unha recapitulación moi curta de escenas da primeira novela que foron adaptadas nas películas. Na película original, pois máis ou menos todo parecido. Na segunda película, o principio, cando está a nena e a morde un dinosaurio, eso é da primeira novela. Na terceira, a escena dos pterodáctilos é da primeira novela. Sí. E Jurassic World non me acordo porque me aburrín bastante. E a do río que mete na terceira tamén é parecida á do tiranosaurio deste. Sí, e agora nesta meteron esa escena que está calcadísima da novela. Entón, eu cada vez que vou a ver unha peli de Jurassic Park ou Jurassic World, flipo porque é como, Dios, aínda están troceando a novela original, sabes? En plan, aínda hai xente saindo da Alameda, aínda están sacando cousas da primeira peli. Eu vou dicir dúas cousas, unha boa e unha mala. A mala, non me creo o puto planteamento que din de... A ver, non lle botaron collós e non seguiron coa idea de hai dinosaurios por todas partes. Dixeron, isto mal. Pero non me creo a parte de é que a xente xa se aburriu dos dinosaurios. E dicencho así. Xa. Sabes, hai unha Sí. escena na que está morrendo un dinosaurio e hai un atasco da Virgen e todo o mundo, outra vez o puto dinosaurio, a ver se se extinguen xa, joder. A ver, hai xente pagando por ir a cabárseno para ver osos de lejos todos os putos veráns. E non me jodas, se houbera dinosaurios, E se houbera un dinosaurio así morrendo no medio de Galicia, habería xente esperando para cortar un cacho e leválo a facer o churrasco a ver a que sabe. tuvemos a Fraga de presidente moitos anos. Tamén é certo, non o comemos. E non o comemos. Hai moita querencia en Galicia por os dinosaurios que lle pregunten ao alcalde de Vigo, non? Sí. Co seto este de... E despois, unha cousa boa que me fixo gracia foi a liña argumental de imos a sacar ADN de dinosaurios. Rollo destes, en concreto. Porque son os que estaban aí abandonados. Porque os outros que morreron por aí danos igual. Pero este sí. Bueno, acordoulle estar de facer o backup, non? Sí, a copia. Non vos é un momento da película, tamén porque xa é unha secuela moi tardía, que me recordou as secuelas tardías do Planeta dos Simios, cando contan as sociedades que bueno, son precuelas realmente, Sí. cando contan a sociedade na que xa están vivindo xuntos os humanos e os monos, e morreron todas as mascotas e os monos son como mascotas, e é como esa sensación de estirar o chicle que vías no Planeta dos Simios,
Pero Eu aquí estaba vendo exactamente o mismo. É cando dicen, no, é que respiraban mal e morrían todos, entonces só quedan no Ecuador. Pero eu, no haber positivo Faltaba un dinosaurio tocando a flauta de pan. Quero defender, para min o que me gustou desta peli, eu xa dixen desde o principio que a min das de Jurassic World, esta é a que máis me convenceu, sin parecerme buenísima, pero me convenceume, porque a min, máis alá de que todas as cousas parecidas, vin que tiña un par de escenas, un par de ideas novas, e vou dicir o momento que a min máis me gustou da película. O momento Moby Dick, que lle chamo. Sí. Cando están ali no barco, perseguindo o bicho este, co arpón tal que tiñen que sacar o ADN, esa persecución tan frenética, eu estaba no cine pasando o pipa, pensando, jope, é a primeira vez que vexo unha peli de Jurassic Park na que pasa algo así distinto, e na que sea simplemente que van ao mar e persiguen un bicho acuático. A min fíxome díxome, isto non son eu, esta crítica da miña moza que di, faltoume xente morrendo. É verdade que zafan bastante, non? De feito, hai un personaxe que tú ves a peli e dices, este tío a gilipollas ten que palmar, e non palma. Sí, bueno... Non digas cal é. Sí, pero... o que non quería conducir. Sí, exacto. Odiamos a xente que en viaxes non quere coller o volante. Odiámoslo moito, ahora que falamos de vacacións. A min gustoume esa escena que comenta Fuku, e tamén pasa unha cousa, que ata ese punto, no que xa levas como 40 minutos de peli ou máis, é un coñazo a película. Sí. O sea, é un coñazo auténtico ata chegar a ese punto, no, sempre na miña opinión, claro, uns personaxes que, claro, é o de sempre, hai que darlle un pouco de trasfondo. Como deciden darlle trasfondo? Con conversas super longas. Aí estou de acordo. E chegan parece máis ofensivo. Vamos meterlle drama. Oixe, Sí, que como te encontras que me enterei que morreu a túa filla? Vai tomar polo cu, macho. Sí, esa escena eu tamén me pareceu moi barata. E incluso me parece máis ofensivo que a súa forma de presentar personaxes outra vez despois de presentarchos durante toda a puta saga novamente fose vamos a reclutar un equipo. O sea, non hai maneira de decir, pues vamos a facer isto de outro xeito. No. O sea, parece que van a atracar un banco. O A sea, ver, parece cando van a pero- peli esta pero dos eso- zombies que van a atracar un banco. Pero Pues eso é igual, bonito pero con- destas películas, o son o Fabi Chaimin. Eso foi, o sea, a mitad da gracia desta eso, película é eso eso. tiña un capítulo de pelis destas de facer un equipo, non? Facer un equipo. Ahora que falades o tema de, Ocean's Eleven. de que morren poucos e tal, eu eso, a ver, isto queda un pouco psicópata, sinto, pero unhas cousas que máis xa lle achaco desde que era pequeno ao Jurassic Park 3. En Jurassic Park 3 fan unha ensalada de mercenarios ao principio da peli, e no resto da peli apenas morre ninguén. É o personaxe que queres que morra aparece na playa de repente. Mira, encontrámoslo aí tirado. É que é en plan, jope, hai que dosificar un pouco mellor como liquidan a peña. Para acabarmos, o sea, para irmos resumindo, o tiranosaurio cabeza de pirola. Sí, sí, Moi sí, atópico o tiranosaurio cabeza de pirola. Deste que falar. O director da película é o mesmo director que a peli de Godzilla. É de Rogue One. Bueno, de Rogue One tamén, pero claro, a min cando me dixeron que era o de Godzilla, dixen, joder, eso explica o dinosaurio de 6 patas, este que hai, non? Hai 4 brazos. Porque ten como dúas pernas grandes e despois uns brazos tochos e uns brazos pequenos que me recordan un pouco a boca de Alien, a boca de dentro da boca de Alien. É que eu creo que quería facer un xenomorfo. Sí. Eu creo que isto é un pouco, este é un problema que teño en xeral con todas as secuelas de Parque Xurásico. Parque Xurásico ten algo e todas as películas intentan capturar ese algo e fallan. É un pouco non comprender que nos mola da saga. E aquí penso que pecan diso, de gustou esta escena, vamos copiala. Por exemplo, as que falamos agora, a min a escena do tiranosaurio no río, recordade moito a do tiranosaurio cos coches, a escena do papeliño este da chocolatina, recordade moito o principio da peli, e a escena dos dinosaurios no supermercado é unha copia dos velociraptores na cociña. Sí, é dos velociraptores no sitio abandonado da Sí, segunda. da segunda peli. Sí. Me recordou moito cando na segunda peli a filla de Malcolm fai gimnasia e empeza a matar raptores. Sí. Sí, non eras tan Recordo un mala pouco con eso. gimnasia, dixo. Madre mía. No, papá, pero non me viñeches ver. Que noventero ese Caracoles, momento, faltoulle dicir, non? Bueno, teño un problema con iso. Logo teño un problema de que Parque Xurásico, igual non estáis de acordo comigo, pero eu opino que Parque Xurásico non é unha peli de monstruos. Non é unha saga de monstruos. É unha saga de dinosaurios, hostia puta. Claro, e os dinosaurios non son monstruos, son Sí, pero aí xa empezaron en Jurassic World con Indomitus, Bichosaurus no, Rex. sí, E xa empezaron con nunca foron dinosaurios, sempre llevaron ADN de outras cousas. O cal é certo, estrictamente certo. Pero a película é unha peli de dinosaurios. Bueno, sí. E non estamos aquí pedindo que sexan biolóxicamente correctos como se fora isto un documental, pero joder, que polo menos parezan dinosaurios e non un monstro do espazo exterior, non? Que te creas un pouco que isto é do pouco bo que eu rescato da anterior.
Porque aquí Foucault dicía que lle parecía a mellor de Jurassic World. Eu non estou de acordo con iso, pero sí estou de acordo que é mellor que a anterior. Home, sí. Porque Polo menos non ten esa nostalgia en bote. É porque non hai langostas. é moi difícil facelo peor que a anterior. Quero dicir, sen querer non che sae, eso tes que intentalo, non? Non é peor que a anterior, pero unha cousa que facía ben a anterior era que se atrevía con dinosaurios con plumas, por exemplo, se atrevía con máis cousas que son dinosaurios, e que non son... Sabes que estou me acordando porque o vin, non sei se en TikTok ou en Instagram, alguén que analizou que o dinosaurio cabeza de pirola era así porque levaba ADN de sapo e os sapos son así como cabezudos raros, entón saliu así. E digo, joder, tes ganas de analizar un puto dinosaurio cabeza de pirola. Eu creo que levaba ADN de fraile e copioulle o peinado, non? Este de tal. O dildosaurio non nos mola. Para min, eu colocaría para min a mellor das de Jurassic World. Non entramos xa nas vellas de Jurassic Park. Para min a primeira é a que máis me divertiu. Sí. Esta onde a meto, a ver, a segunda, para min a segunda se sostén ata que aparece o dinosaurio dos Looney Tunes, que lle sonríe a cámara e cousas así. O que apuntes co láser e ataca. A mí a segunda pareceme soberano coñazo, tío. Se tes alguén como todo Juan Antonio Bayona ou José Antonio Bayona. Vou dir unha cousa, se estás apuntando a alguén con un láser, podelo matar, non che fai falta un dinosaurio. Pero é máis divertido que un dinosaurio. Eu creo que esta peli sería moito mellor se lle quitas un tercio da metraxe. Vos que, antes de cambiar de tema e meternos con vacacións, Si, era woke. vos que preferides? Estou de acordo que era woke. No, Porque vos que solamente había unha muller, un negro, uns latinos. Vos que preferides, ser comido por un dinosaurio ou por un tiburón? Ya, o dinosaurio porque pode ser en terra, tío. Camino de que che coman en riba estar afogando, dame rollo. Esa é a miña resposta, sí. E eu creo que o dinosaurio que depende do tamaño, pero un rex que te mata máis rápido que un tiburón. Sí, pero, bueno... No, porque aún estás vivo cuando empiezan a comerte. Bueno, se é un raptor tes mala sorte, pero se é un rex... Ou os compis. A peor morte é que te coman compis porque é, además, cutre. Son bichos pequeniños. É verdade, é unha Sí, pero son moitos bichos pequeninos. Sí, pero é como te matan un millón de galiñas. É como morrer porque te morda unha velutina. Isto é un pouco los petisos carambanales, se che comen os compis de... Sí. Non sei se listas Os pájaros de Hitchcock. A dúbida ofende, evidentemente. Vaya referencia fresquiña, Creo que temos que meternos xa con Cas vacacións. coas vacacións. Sí, a min debes días, Sí, entón, Paco, que película vacacional nos vas a recomendar? Ostras, pois vou falar da película vacacional por excelencia e ademais vamos seguir, xa que empezamos con Jurassic World, que ven de Jurassic Park, vamos seguir con Spielberg aquí en Vena e vamos falar da mellor película vacacional de Steven Spielberg, tamén chamada A lista de Schindler. No, perdón. Menudo campamento, Menudo campo. Perdón, aquí se hai algún amigo na sala. De aí se inspiraron en facer A todo tren, non? Pensei que ibas decir a do desembarco de Normandía, que tamén é moi vacacional. Esa é moi vacacional, esa é a pelexa por coller sitio na praia, tío, literalmente. La lista de Schindler pode ser un pouco el club de la ducha tamén, non? Bueno, de que vai esa película? El club de los muertos. Sí. De que vai esa película que nos vas a contar? Bueno, esta película que vou contar chamase Jaws, Mandíbulas, pero en España traduciuse como Tiburón e traduciuse moitos anos despois unha dun cocodrilo como Mandíbulas, porque en España os traductores son así. Lisa e llanamente. Na TVG molaba que fora cancodrilo, tío. Sí, a Tiburón lle chamarán Kenya. A Kenya, sí. O Tabeirón. Dice moito Tabeirón, non? En algunhas partes. Non escoitastes nunca eso? No. A ver, o público da Costa da Morte. Tabeirón algunha vez? Tabeirón ou Kenya? Kenya. A min disme Kenya e penso en Minimero tocando a zanfoña, pero bueno, son así. Bueno, dá o mismo medo. Un pouco raro. Bueno, casi prefiro Tiburón, tería máis posibilidades. Que Que prefires? Que te coma Mini Emero ou un tiburón? O tiburón, porque os outros igual me cociñan, sabes, fan un cocido comigo. O tiburón que non che dá brasa, tío. Mira, cómeme xa. Cruel, pero por favor. pero certo. Ben, pois estamos aquí falando de Tiburón, que é unha película do ano 75, fai 50 anos. Este verán fai 50 anos daquel maravilloso verán. Que maravilla, No que todo o mundo lle colleu medo á auga. Eso é literal, porque toda a peña que vimos esa peli de nenos tivemos algunha vez despois medo a bañarnos. É que nadie sabía que iba a celebrar a morte de Franco meses Mira, despois. eu vou confesar aquí unha cousa terrible que a miña parella fai tempo que quería sorprenderme cunha sesión de mergullo na ría de Vigo. Así de
mítico paquete vacacional de levante ali a Prefiro que me coma unha vaca. E cando me dixo eso, eu dixen, pero eu non me meto debaixo da auga, e dime, pero por que non? Eu porque debaixo da auga hai moitas cousas chungas. Eu non En Vigo, sabes? Non buceo. No, en Vigo podo topar algo que igual me libera de traballar o resto da miña vida. Se ainda fora na Ría da Arousa. E ti preguntaches, oiche, isto que pasa? Que non había tarxetas de regalo de estimo? Non está na escaleta, pero vou dicir 2 palabras. Inmersión letal. Inmersión letal. A peli na que son uns mergulladores e atopan cocaína. Ah, esa é do tipo que morreu de Fast and Furious. Pues sí, Paul Ostras, Walker. non a vin, pero bueno, rabo de peixe. Buah, Paul Walker Paul Walker e as películas de Paul Walker ten un programa Ten de seu, ten un programa. Porque ten esta de que están escalando na montaña así tamén, Sí, tipo límite vertical. límite vertical. No, pero límite vertical non sei se é a mesma. Bueno, da igual. Bueno, da igual. Algún día falaremos de Paul Walker Pa e a descanse. temperatura subirá. Non surfeaba Paul Walker tamén? Sí, Ou era... Pasa que facía un coche que Ou era... Quen era a peli de surfistas? Era... Rescate en Los Ángeles. Non había unha de No, de surfistas, le joder, me llaman Brody. Pero ese non é Paul Walker, será Keanu Reeves. Ese non? que Newry, sí. Bien. Vamos a continuar con Tiburón antes de que sigamos desbarrando. Tiburón é unha película dun pueblo vacacional nos Estados Unidos, no que Nunha basicamente é San Xenxo, pero bueno, pues é a Illa de Arousa en Estados Unidos. Amity E hai ali Island. un sheriff, Civil outra vez. hai ali un sheriff que Amity significa amistad. se algunha que vez vistes a un xefe da policía local en Galicia, pois non vos crededes o personaxe porque faltalle a barriga e faltalle ese toque Bigum que si que collen ben no Simpson, pero bueno, é o sheriff da vila. O que teríamos aquí sería protección civil. Que está un pouco preocupado porque apareceu unha rapaza troceada na praia. E claro, agora hoxe en día, bueno, nos 90 dirían que son os xogos de rol, hoxe en día dirían que é a cultura woke, pero naquele momento dixeron que é un tiburón que matou. Dixeron que era unha hélice. É verdade, bueno, claro, o alcalde, porque a película ten crítica social. A película ten... O alcalde chega e di, o sea, o xefe de policía dille, isto foi un tiburón e que pechar as praias. E o alcalde di, pechar as praias, en tempada vacacional, que eu ainda estou pagando o meu chalé. O alcalde de Feijóo cando foi do coronavirus se dixo, sí, que vengan los madrileños. Aquí non hai casos de coronavirus. No, pero é increíble como preveu o comportamento da política, porque no momento no que se estrea esta peli é unha cousa que a xente dicía bueno, a ver, non é realista que un alcalde antepoña de forma tan de vilán de malvado o beneficio económico sobre a seguridade. Hai dúas cousas. Hai non. Vou facer unha pequena intervención. Acaban de comer un neno na praia e o alcalde, salvar a hostelería, salvar a hostelería. Unha pequena intervención aquí, porque eu lín a novela é bastante malucha. Vamos falar de que había unha novela, Non sabía que había unha novela. Diferencias ca novela. Na novela hai unha trama sexual polo medio. Sí, diferencias ca novela. No pueblo están obsesionados con que hai uns negros violadores. Entón, hostia, pero a novela é super realista, porque o escritor era super racista, entón meteu unha trama de xardiñeiros negros violadores e estanlle dando antes de que haya o ataque o escritor chamábase Arthur Pérez Reverte. Antes de que lle den a tabarra co tiburón estanlle as vellas dicindo que non faz nada cos negros violadores. E dous, o alcalde está tan pesado con que se abran as praias porque lle debe pasta á mafia. E está con amenaza de morrer si non abre para que eles fagan castos cos seus Airbnbs dos anos 70. Claro. Pero eso na novela, na peli. Na novela, na peli non se nombra. Bueno, o caso é que na peli o alcalde pasa de todo e a continuación pasa que todo o mundo... Pero vin aí... parece unha rapaza troceada. E o xerif por radio... Mirádeme onde estuvo onte o pai de la Minja Mal. Entón, pasou o que tiña que pasar, evidentemente que o tiburón sigue se cargando peña. Bueno, a mítica película así de bicho que se carga xente, como Parque Xurásico, e chega a un punto culminante que está super guai, que cando o xerif di, mira, toma por cu con todo. Entón colle o biólogo mariño de turno que había por alá, a un capitán de barco que mola moitísimo porque chama a atención da peña rasgando as uñas contra unha pizarra, que é algo que se copiou un millón de veces daquela, claro. Entonces montan a súa propia expedición para cazar o tiburón. Pero é que esta peli é a primeira e o capitán na doblaxe original que despois se cambiou, iba todo o tempo cantando non sei que bella dama española fue a cagar e se lo llevou el viento. Bueno. O sea, é un perrísimo peliculón. Sí, despois redoblaron cando comprou os dereitos HBO, redoblarona e mal. Tremendo peliculón. Teño que dicir unha cousa, esta é a peli que introduce o tropo dos personaxes das pelis malas, que son o alcalde que antepón manter o sistema, o político corrupto, o tipo que quere
que prevalezca a vida dese ser excepcional que come peña porque é un bicho que se sale fora das características normales. E un personaxe que despois aparecerá en todas as pelis de catástrofes, que é o científico que non lle fan caso. Sí, que además é o O sea, científico que non lle fan ese caso. é o personaxe Tal cual. máis emblemático do cine de catástrofes que E pode despois existir. está o especialista en cazar cousas, o que chaman cando xa están desesperados. E que habitualmente suele durar pouco, porque por moi especialista que sexa, as necesidades de guión implican, estou pensando tamén en Parque Xurásico, non é spoiler porque ten moitos anos, o cazador, que es la polla, son o mellor cazador de África. E que lista eres, e ali aparece o bicho e xa, tomar xa non por hai cazador. Ben, bueno, Tiburón, a verdad que non ten moito máis que contar. Sí que me gustaría sí que me gustaría sinalar que ademais Spielberg, que daquela era un rapaz moi novo, debía ter 20 e moitos anos, xa deu mostra incluso do seu virtuosismo técnico, meteu un montón de planos e de cousas que fixeron escola e ten este rollo que a min un colega explicou moitos anos despois como fixera, que sempre me chamou moitísima atención, que nun dos ataques do tiburón hai unha escena mitiquísima na que hai un primeirísimo plano da cara do protagonista como asustado que está pasando e detrás del parece é un pouco irreal porque parece que a escena para que non se ubique a escena na praia na que Broly está vigilando, se move a paisaxe, sí. Chámase Dolly Zoom, eso penso, non? Claro, e o meu colega explicoume que iso precisamente faise como cun zoom que, en plan, bueno, explicarme como é o tema, era super interesante. Está con cigarro na boca que lle cae. Era un zoom mentras move a cámara. Exactamente, ti moves a cámara cara ao obxectivo, sí. Eso, achegas a cámara á vez que retiras zoom. Sí, exacto. E Marías. Entón, deixas o que está enfocado en primeiro plano estático, pero cambia a profundidade de campo, non por atrás. O resultado é espectacular. Hai outra cousa que un plano moi influinte, que se copiou moitísimo. Hai unha cousa que se me está acordando da diferencia película a novela. Na novela o tiburón morría de cansado. Bueno. Spielberg quedou hasta o carallo do puto tiburón que non lle funcionaba, por eso hai poucos planos do tiburón e sempre a aleta e a música, porque o puto animatrónico mollado non funciona, como xa falamos do... Pero Spielberg non aprendeu e 20 anos despois dixo, esta vez funcionará. Vamos mollalo outra vez, non vai a ser. E por eso dixo, pois unha explosión. Que mola, Dios. Aí está. Non sei se estou spoileando o final de Tiburón a nadie, pero... Chegas 50 anos tarde e non biches Tiburón. Además que era unha película que botaba moito nas vacacións de verán. Sí, tío, a ver... En televisión española. Nós xa somos un pouco boomers, pero certo, cando éramos nenos, tío, cada verán... O sea, despois ibas en agosto ali á praia, todo acojonado. Eu en Triacastela tiña medo... O 20 de xullo, a televisión española puñache Tiburón. Eu en Triacastela tiña medo de irme xa ao meu cuarto de baño, non vai a ser que me salió... Que se salió un váter aí de... Cousa que pasou en outras series ben posteriores. Sería moito peor, podía aparecer o capitán do barco cantando Bella dama española. Non sale... No, teño un veciño que canta parecido, pero esa é outra historia. E que cando está no bar para pedir a consumición fai... Non está na escaleta, pero teño que falar de Tiburón Fantasma, porque esa escena de ir mexar e que che aparezca o tiburón e te coma pasa en Tiburón Fantasma. Pero bueno. A min gustaría que comentáramos un pouco a música de Tiburón, destacala, porque é moi mítica e como contribúe á tensión. E un saludo a Belén. A Belén, é verdade. A nosa amiga Belén Fagot. Coa que xa falamos desta banda sonora. A de Tiburón, sí, é certo. E hai que dicir que a eso tamén contribúe bueno, que aí iba a decir efecto Alien, pero non porque esta peli anterior a Alien. O rollo de non mostrarche o bicho tal cual ata prácticamente o final da película. Ti ves unha aleta por aí. E uns bidóns flotando. Hai tamén unha frase que trascendeu moito, sobre todo no mundo, sobre todo na versión original, non creo que en español se fixera aquí meme, pero un protomeme, non, dos anos 70, que é a frase de cando ven por fin o tiburón, cando van no barco na expedición e din we are gonna need a bigger boat, non? Vamos necesitar un barco máis grande. E teño que contar unha anécdota que é cando están nun momento de descanso empezan a contar historias relacionadas cas súas cicatrices no corpo, non? Entón, o capitán fala dun barco que el foi na Segunda Guerra Mundial entregar a bomba atómica e como era un viaxe secreto, a volta reventou o barco contra un submarino e foron cercados por tiburóns que os empezaron a comer a un. Hai unha peli deso protagonizada por Nicolas Cage. Home, que bo. Aí volo dei. Pero eso é algo que ocorreu de é verídico.
Tío, estás me dicindo que sabes, as míticas historias que nos además, contaríamos de isto foi cabici, isto foi non sei que, a o tipo, isto foron uns tiburóns A na Segunda historia, Guerra Mundial. sí, e ademais, sabedes unha cousa. Foi a Segunda Guerra Mundial e sabedes loitei con tiburóns. Nos Simpson, cando Homer se mete a capitán de submarino, Sí. era mi primerito día, Nucelar. que o xulgan e o dan de alta con deshonor. De baixa, creo que de baixa. De baixa con deshonor, eso está basado no xuicio que lle fixeron ao capitán dese barco, porque sobreviviu despois de que morrera tantísima xente. E puxéronlle a Roca da Gloria, non? Porque Xulgárono, tiña a marca no cu. declararon culpable con deshonor, o tipo suicidouse e anos despois o presidente de Estados Unidos deulle un indulto á familia en plan, bueno, a ver, Non era pa tanto. tamén foi culpa nosa porque o tipo dixo Era nuestro primerito cando día. entregou a bomba, é que isto é moi gracioso, cando entregou a bomba dixeronlle, mira, se entregache a bomba non vamos a declarar por onde vas porque é un proxecto secreto, pero podes vir por a ruta máis corta que non hai minas, non hai submarinos e está todo despexado. E o tipo dixo, no, vou pola larga que non hai minas nin submarinos. E dice o tipo, no, vou pola corta que teño ganas de chegar á casa. Claro. Que empeza o Grand Prix non Del quero verano. perder Bueno, dito isto, eu traio dúas películas que son moi similares, que son Tiburóns de area e Area asasina. Home, boísimas as dúas. Seguro. Boísimas as A segunda vai de Fanecas, non? Tiburóns de area hai un tiburón, bueno, hai uns tiburóns porque son moitos que evolucionaron para que as súas escamas lles permitiran nadar pola area. Perdón por a interrupción, pero vades a abrir a Coca-Cola en algún momento ou vai estar aí de publicidade? É que non quería facer o ruido. Pero, o sea, eu estou pensando que eso é Dune, pero en vez de vermes Dune sin presupuesto. Entón, a primeira escena Dune é sin dunas. va a desborrir. A primeira escena é dous policías falando porque toparon un morto na praia, pero moi lexos da auga onde non chega a marea, e é a cabeza dun motorista sin corpo e o casco posto. Están dicindo, isto foi un tiburón. E dice, no, un tiburón non puido ser porque a auga non leva hasta aí. E hai un tipo paseando por lado da playa, ven un tiburón por debaixo da area, come e dice, pois é un tiburón da area. Claro, Un tiburón da area. De toda a vida, de toda a vida. Hai prototipos, está o cazador de tiburóns da area que fai a mesma presentación que o cazador de tiburón, pero dicindo, no, eso é un tiburón de area de toda a vida. Sí. Tómase moi en serio esta película a sí mismo. Hai De que ano é a película? é bastante reciente. esta ve un pouco a rebufo de Xarnado, non? Sóname esta peli Bastante de a rebufo de Xarnado. Bueno, non teña que subxénero se creou aí, no, creo que pode ser incluso anterior a Xarnado, porque eu esta peli vina e creo que a vin antes de tal. Que ten? Hai un personaxe paródico de Brad Pitt no Clube da Loita que é un salido que organiza festas na praia con xente desnuda. E de protas temos, vades flipar, Eric Scott Woods, perdonade o meu acento inglés, que tamén fixo Tiburóns na neve, un tipo de nicho. Que ben, sí, está aí especializado de Brooke Hogan, que é unha cantante, Corin Nemec, que sale en Mandíbulas contra Anaconda. ese que é de Asylum ou algo así de... Sí, que además Paco, Brooke Hogan non é a filla de Hulk Hogan. pode ser. En paz descanse, recentemente finado. Recentemente Hulk Hogan, finado. ¿no? É que me parece que sí, precisamente polas noticias da morte de Hulk Hogan. E Gina Holden, que fixo Screamer, The Hunting, que é a segunda parte de Asesinos Cibernéticos. Esa non a vin, pero Asesinos Cibernéticos está moi guapa. É unha peli que está É un gran serie B. en Marte e hai uns unha especie de robots que van por debaixo da terra con ruido moi jodido. Para os fanáticos da Caixa Negra Nostromo teño unha gran noticia. A película está gratis Sand Sharks en Plex. A plataforma esta de pelis gratis xa era En anuncios. Film Affinity ten un 2,2 e é de 2000. No, hombre, un 7,7. Vale. É de 2012. De 2012. Sí, posterior a Xarnado. Acabo de mirar aquí, Xarnado de 2013. Bueno, pues entón é precuela de Xarnado. E temos a Gina Holden que sale en Screamers, en Tiburóns na neve, en Destino Final 3, en Alien vs Predator 2. Pero este é da Asylum, non? Probablemente. Porque estou vendo o director, aparte de dicir Titanic 2. Espera, déxame falar de Gina Holden, porque estuvo en Screamers, en Tiburóns na neve, en Destino Final 3, en Alien vs Predator 2, no Efecto Mariposa 2 e en Smallville.
Ese é o tipo de carreira que me molaría ter a min. E hai outro actor que se chama Edgar Allan Poe IV, Oh, Dios. Que voz. que sale Pof. en El Cabo del Miedo e en Monkey Bone, a peli esta de Brendan Fraser que alucina como un mono. Cuarto, hostia, de que vendo unha saga de Edgar Allan Poe, non? De... E Area Asesina, que se parece moito, Perdón, tamén do que o traigo. Area Asesina, que se parece moito, que vai de que despois dunha festa na que todo o mundo se emborracha, despertanse nunha praia, unha pila de adultos que fan de adolescentes, de resaca, e todos están en sitios que non están na area, en plan, un está nun coche, No te fallaré, la película de compañeros. un Tamén está, de vacacións. un está nun coche, un está, hai un gordo que está encaixado nun barril, que valía para gordos no cine, porque bota toda a película así. Eso é unha unidade do Age of Empires, non? Un gordo nun barril, Un gordo nun barril. e xente nun posto de vixianza. Entón, a rubia que se desperta con resaca ve que unha gaviota se pousa na area e de repente a area empeza a comer na gaviota e a rubia dice: cuidado, hai unha cousa na area que te come. O sea, rapidísimo. Aparece, ves que olvídanse de poñer unha escena porque hai unha rubia que morre, pero non morre, o sea, ves que pisa a área e de repente non é a rubia e non dicen, morreu ni nada, desapareceu ou non lle pagaron e marchou antes de que acabaran a película. Hai unha escena na que entra un policía na praia, pero como vai calzado non lle pasa nada, pero canja as chaves ao suelo e come o área. E antes de que acabemos con esta, teño que decir que esta película é unha peli na que o póster che fai un spoiler da Virgen. Porque tú pos a peli de Area Asesina e de repente ves unha rubia escapando duns tentáculos que brillan. E os tentáculos non se ven hasta o final. Isto recórdame a min un pouco a cando estrenaron Cowboys contra Aliens, que a metade da peli é que empezan no oeste, empeza a desaparecer o gando, empeza a desaparecer xente e botan un borrote investigando que está facendo desaparecer isto. E diste, joder, os aliens, que o di o título, é que non hai misterio xa, non? É un pouco fail. Vale, hasta aí tiburos na Area Asesina. Fer, ti que nos traes? Bueno, eu seguindo aquí cos tabeiróns, cos casquenllas, traio Infierno Azul, unha peli do ano 2016 en inglés de Shallows, pero bueno, aquí xa se sabe que en España pois sempre hai Infierno Azul como puedas. Las profundidades pois non. De director Azul, español, peli. Pois sí, de Jaume Collet Serra, pero este Oi, acabo de chamarlle español ou catalán, o mellor me pega. Pero este español ou quero decir, ou é catalán, fillo, no, é é catalán. Bueno, quero decir, é fillo de Sí, é que a min sóname que é o mítico tipo que leva toda a vida lá. A peli empeza que van nunha furgalla escuitando Albert Pla. Sí, é verdade que van porque a peli empeza hai este actor, como se chama, que tamén é un actor español, non me sae Antonio agora. Resines. No, Jesús Bonilla. Un que ten o que fixo de Camarón, Óscar Jaenada. Óscar Jaenada. Sae ali facendo de mexicano. Que clásico actores españoles que fan facendo mexicanos. mexicano. Sí. Rambo, Terminator. Hombre, Narcos, a serie, que xa aí Javier Cámara, cuidado, facendo de colombiano. Bueno, sale un brasileiro facendo de colombiano, tampouco é tan raro. Tamén é verdad. Hijo de puta, con un rollo. Pois Con un rollo. a peli vai dunha surfista americana que chega a unha praia que é unha especie de segredo E a máis é loira para que vexamos ben a diferencia cos mexicanos. Claro. En plan, raza aria. The Americanist. Aí está. Chega a unha praia que é como unha praia agochada, unha especie de segredo local que de feito o guía leva para ali, pero non lle quere nin dicir o nome, nin nada Un da segredo praia. familiar, me parece que súa nai lle deixara que había unha praia. No, era unha amiga dela que se enterara de algún xeito, que o que pasa que a amiga quedara de resaca no hotel, Si, había un rollo aí raro. Hai un rollo aí. O caso é que nunca chegan a dicir o nome da praia, un pouco por ese tema de, bueno, eu traioche aquí, pero non quero que logo volvas. Non como Orgullo Galego ou algunha páxina destas que fala de sitios aos que deberías ir. Báñate Praias máis nesta ocultas de canteira na que O está carnaval prohibido menos bañarse. coñecido da Galiza. Fixo de moita gracia porque hoxe utilizando o Facebook, si non debería utilizar o Facebook, xa sei, son un señor maior.
apareceume un post del pueblo máis bonito de Galicia, incluso leyendas celtas e tal, non sei nin que pueblo era porque non entrei na publicación, pero entrei nos comentarios, e nos comentarios había un montón de peña galega intentando boicotear a publicidade dicindo cousas como el agua está frísima, los locales son unos maleducados, es mejor no venir. E entrabas tal e era todo peña galegos. O sea, foi unha cousa moi rara. Bueno, total. Pues moi identificado Que hai con un eles. tiburón. Total, que chega a esta praia e claro, unha praia secreta, pois eso, non hai evidentemente non hai servizos, non hai ninguén ali, non ten cobertura o móvil, non un sitio Non hai chiringuito. claro, non hai o chiringuito, non hai os tipos xogando as palas, non está o tipo de cerveza, Coca-Colas, non está o chiringuito de Cami, E a non? tipa pensando, buah, teño que subirlo a Instagram, pero teño que marchar de aquí para coller cobertura e subir isto a Instagram. Sí, Todo aquí na un última pouco leva ese rollo. Entón a tipa, bueno, pois chega ali, ponse a surfear e haberá un momento no que sufra bueno, ao principio está con dous rapaces que tamén están por ali, na que non se coñecía de antes, pero hai un momento en que estes rapaces marchan, quedan a sola e xusto nese momento sufre un ataque dunha quenya, dun tiburón. E consigue nadar cara a unha rocha. Non había unha balea podre. Había unha balea podre, verdade? Eu non coñezo moitos surfistas, pero unha cousa básica aos surfistas non é non ir sós a un sitio descoñecido a facer surf. Non sei. É que non lle sei das leis do surf, non gasto. A É que primeira norma todas do as club de zonas, surf. ahora todas as zonas surfistas están marcadas con unhas líneas amarelas que che dicen como chegar a Santiago. Sí. Encheuse Galicia de escolas de surf, o de facer surf. Buah, non a era- zona norte de Galicia está chea de escolas de surf. Sí, eso é sin irte tan ao norte. Eso Tuve problemas para topar bares, pero había escolas de surf por todas partes. Diste, a ver, terán Pois- cantina, polo menos, pa aquí, pa... Pois a ver, ese tiburón está tardando, Ibache dicir, Infierno Azul para min é o tiburón atacando ao patriarcado. Porque solo come homes nesa película. Bueno, intenta comela ela, sí que é verdade, pero aquí Bueno, a mellor avisa. sen ánimo de spoiler, pero sí, a ver, o que dicías ti da balea, aparece unha balea morta, chea de gaivotas, hai un momento no que as gaivotas como que fuxen, non? Como xa vendo que o que ven. Menos unha, que era a gaivota parva. No, pois sí, menos unha que está como ferida, ten como unha das as mal, e de feito queda ali con ela na rocha, non? É un pouco como o Wilson da película, porque bota a noite enteira todo ese día nesa rocha tratando de ver como pode escapar dese tiburón que a está cercando. Gústame moito ese rollo de que non estea en alta mar, de que realmente vexa a praia e teña constantemente a tentación de nadar cara a ela. Botar a nadar pa praia, sí. Pero Pero é que chega a facerse unha ferida nas rochas e iso fai que o tiburón siga. claro, Realmente é a típica peli na que a gracia está na tensión de personaxe acechado nun entorno moi pequeno. A min recordame un pouco a idea, sei que non ten nada que ver, pero a peli de Colin Farrell na cabina co francotirador. sí. É a idea ou É a Coffin. A mí É a idea moi dunha esquecida persoa esa peli, arriscada. moi O sea, esquecida esa peli, moi guapa, A mí- última llamada, non? A min recórdame a de que se lles volca o barco, están acechados por tiburóns e non saben se ir nadando a algún lado ou non chegar a... Jurassic World 4. Non sei que peli é esa de... Sí, eu vi Non sei se é esa. que lles volca o barco ou que se tiran e non Eu baixan vi a... que despois non me acordo Hai moi- varias. Divide, é unha historia real ou algo así, e divídese o grupo e en plan O uns que quedan no barco, barco, a sí. chica Eddie, marcha, tranquilo, vine. yo le ajustaré las cuentas con mi navaja. A peli a verdade é que me gustou moito. Sí, recordoume moito a este tipo a última llamada, non a pensei, pero sí que é moi semellante. Recordoume moito a unha que vin tamén recentemente de dúas rapazas que escalan unha torre de telecomunicacións. Ai, sí. Que non me acordaba o título ahora mesmo, e rompese esa Altura non sei que. Sí, unha cousa así. Rompelle esa escaleira e tamén quedan un pouco ali atrapadas. E o resto da peli vai de como a tipa pois empeza a argallar cousas de como pode facer para zafar, intenta cousas, Ou a das que fa un submarinismo. Sí, nunha xaula, que son dúas nunha xaula irmás, que hai sí. unha experiencia de facer submarinismo nunha xaula, pero había unha empresa máis barata. Colleron unha empresa máis barata e a xaula rompeu. Entón Sí, están sendo cercadas polos tiburóns. De feito, eu esta de Inferno Azul e esa peli que dis da xaula vinas moi próximas no tempo e ás veces confundía unha con outra, aínda que é moito mellor Sí. esta de Inferno Azul. Sí, sí.
Pero sí, vina. Para min o único momento no que a peli mantense bastante alta todo o tempo. O tiburón ademais é moi digno, non é nada monicreque, non é Deep Blue Sea, por certo, non que Como podedes comprobar, podíamos haber feito un Bueno. episodio de tiburós. A ver, que Deep Blue Sea é unha gran película, Deep teño Blue que Sea é dicir. moi divertida. E ten secuelas, Ostras. varias, das que podo falar outro día. Deep Blue Sea é moi divertida, pero é un desastre de película. Tan listo non será, está mexando contra o aire. Esa é unha gran frase, tío. e o cociñeiro cabreado porque lle comeu o loro? Dice, eu da a explicación de a teoría de la relatividad. Cuando estás en un trabajo de mierda, el tiempo pasa muy lento, pero cuando estás follando a una rubia pasa toda hostia. El tiempo relativo. No, é que duras pouco, é que duras pouco. E bueno, como excusa non é mala o do que o tempo relativo se dilata e cousas así, Bueno, non? e ten unhas mellores mortes do cine de terror que é a morte dese actor tan Sí, mítico. sí, que non, ese sí que non a ves vir, tío. Eu penso En que a plan, xente que nos está escritando dirá pero sabes Son Ben na peli. Non é Son Ben, é outro. Bueno, pero volvendo a É outro máis oscuro. pero volvendo a humor negro, non sería aquí de pero, Que é humor moi negro. pero bueno, aquí retiranos o carné de woke de volvendo a Inferno Azul, a min o único pareceme que o problema destas películas é que toda a peli é como construindo e é inevitable que o final se che faga un pouco descafeinado sempre, porque sempre o que ti imaginas que vai pasar é mellor do que pasa. Pareceme que padece un pouco o mesmo que para non contar o final, pero quero dar unha opinión sobre o final, que vos vistes unha peli que a peli se desenvolve na Coruña, que é grabada na Coruña, que se chama El Desconocido. Sí, mítico. Pois para min padece do mesmo que lle pasa ao final a El Desconocido, Non vin esa. que de repente na última escena calquera diría que o protagonista convertese nun superheroe. Sabes que en El Desconocido aparece un coñecido como un oso? En serio? Facendo de policía, de extra. Buah. Sí, Xa sí. me contarás quen é que Pois teremos que ver o desconocido. Sí. En fin, Inferno Azul non se a vistes vos, a min gustoume, Eu recomendo. paguei por ela, foi unha verdade. Sí, eu tamén a vi no cine. Era unha época que no feito no que iba moito Non ao se, cine. además non salían películas de tiburón estando contigo. Era antes del Perro Sanxe e de todo este rollo e había cartas para ir ao cine. Ai. Bueno, pois eu teño que comentarvos unha peli dos anos 2000 que se chama A Praia. O sea, vas falar dunha peli vintage. Sí, protagonizada por DiCaprio, tras esa película do barco que se funde, Que tamén é de vacacións. que tamén é de vacacións. Bueno, Titanic non é de vacacións. Como no? Como Como que no? está nun cruceiro. Pero non están nun cruceiro, están indo a Nova York. Bueno, Bueno, de viaxe, de vacacións. Pero non É vai a Nadal, vacacións. ademais non é Nadal. Fai moito frío. Hai neve. Bueno, Fai moito frío. poñei nos comentarios se pensades que É unha peli Titanic é unha navideña, peli Titanic. A ver, Titanic é dunha Se- época na se que podías deixar- coller un barco sen ser pa un cruceiro, non? Eso era pa... porque non había tanto avión. Non había animación. Nada. Era Un cruceiro de é unha solteiros, peli de sí. vacacións, Titanic. Non a puxemos. Eh, Ui, a que non puxemos é Boat Trip, que esa sí Sí. que é de vacacións. Hostia, boat trip. Eso sí. Estamos a tempo de Estamos a añadirlo no tempo de descanso. añadila, Dirixe Danny Boyle, que o conocedes por 28 días despois, Transporting, 127 horas, etcétera. Que fixo unha peli malísima que é a última. larguísima, 127 horas, Nin que durara 127 horas. E fixo 28 anos despois, que é 7 años en insoportable. el Tíbet non sabes o longa que se me fixo, tío. Pensei que non acababa máis. Sí, pois 30 años de esclavitud. Gaño eu que vin la historia interminable, non? Xa, tío, acordome lendo 100 años de soledad. Pois, Perdón polos dad jokes que estamos facendo hoxe, estamos de vacacións. pois resulta que Leo DiCaprio Te has conta que é imposible levar unha camisa hawaiana sin facer chistes malos. Bueno, a min é imposible en xeral, así, independentemente do outfit. Tamén é certo. é imposible levar sin facer chistes malos. Resulta que Leo DiCaprio está de vacacións por Tailandia de mochilero e atópase un colgado fumado que lle di que hai unha isla maravillosa. Total, que o corta en pedazos. Vacía, sí, O neto de Curro Jiménez vacía e chea de marihuana. Entón, mata un tipo e di, era mi primerito día. o tipo Outra vez. ahora xa sei o que se sinte cando te interrompen cada vez que soltas unha frase. Gracias. Resulta que o tipo decide gentrificar esa illa de marihuana e monta unha comuna hippie. Todo vai moi ben e todo é fumar e follar hasta que a un dos personaxes que está por aí lle pasa algo e que deciden facer? Vámoslo levar a un hospital? No, que se joda, vamos a seguir fodendo e fumando. Hostia, a min recórdame É realista porque en Ortigueira era así. Está me dando un pouco os vibes do vídeo este viral dos hippies de cantando Sí, Pachamama, Padre Sol.
alerxia. Ese vídeo dame moita rabia porque me dá moita alerxia sen ningún motivo, porque tampouco lle están facendo mal a ninguén, pero que No, me Sí va- que lle están facendo mal a xente. Eu- Esa xente filla da que Eu ese vídeo Spoil- recordo spoilia- a frase co que vin no Twitter que era igual que os punks son boas persoas facéndose pasar por malas persoas, os putos hippies son malas persoas facéndose pasar por boas persoas. son fillos de ricos. Exacto. Son xente que ten o capital e pode facer o que lle dé a gana drogarse con calquer Odiamos cousa. aos hippies. Si eres Sí. hippie, deixa de seguirnos. Sí, sí. Mata hippies en las tías, como Buah, decía cancionaza. Siniestro Total, ¿no? Cancionaza. Hai que decir que nesta peli tamén sale Tilda Swinton, que tampouco dou pronunciado ben, e dices tú, quen carallo é esa? Pois é o anxo malo de Constantine. E eu diría que merece a pena vela, pero un día que non teñas moitas ganas de ver algo. Porque a máis é moi longa, non? Eu vin moitos anos e acórdame que era unha peli longuísima. Merece a pena vela se consideras que xa viviches da bondo, non? Sí, Non é unha peli de 3 horas ou algo así. No, tan larga, non será. Dios, pois eu recordo como unha peli eterna, tío. Vou dicir unha cousa, as pelis que recordamos como eternas a día de hoxe son curtas en comparación con co que duran Sí, as bueno, pelis agora. porque chegou Christopher Nolan. Oh, non metimos la Odisea en pelis de vacacións, Hostia, estrenouse xa. No, o ano que ven. Eso tamén é un cruceiro. Temos que ir a ver tú e eu en Lugo para toparnos cunha congregación de recreacionistas que estén durante 3 horas dicindo que mal. Non chegaba a 2 horas, e para mí esta película era unha peli de 3 horas, xuro, boludo. É que é unha peli lenta, recordo eu, vina hai moitos anos. Esta peli tivo moito éxito polo que comentaba antes a corte, que foi O efecto Titanic. claro, o follow-up. Sí, Leonardo DiCaprio. Porque Leonardo DiCaprio converterase nunha teen star e que Titanic petou unha fortísimamente. Eu creo que o nivel dos Vingadores ou algo así, que foi un evento cinematográfico. Atención, porque Carlos Bollero opina de La Playa Atención. previsible e efectista. E xa non dina máis nada. Previsible e efectista. Ese día Estás de acordo? Estaba cun puro na boca, tampouco tiña moito que escribir. É típica peli que a xente que se fixera moi fan de Leonardo DiCaprio ia a ver, non lle molaba e non querían admitir que non lle molaba e che dicían o que di a xente que non, cando non lle mola unha peli pero quere defendela, non? Que boa cinematografía, non? Ou que boa fotografía ten a peli, non? A ver, Un está pouco- dirixida por Danny Boyle, sabemos que é un tipo que cando infla o peito por decir que son un puto director de cine que sabe dirixir, Un e é auteur. mentira. Sabes? Dios, Simplemente que topou estou os vendo guións. aquí a filmografía de DiCaprio naqueles anos e realmente DiCaprio é un xénero, porque o que diste, son todo películas feitas Bueno, a para de, lucilo. a de Leonardo DiCaprio facendo El hombre de la facendo- máscara de hierro, facendo de Romeo e Julieta con gangsters. Ese antes ou despois que Titanic? xusto de posterior. Guns of New York, Atrápame si puedes, Bueno, pero El aviador. esas dous moi boas, Pero como unha época como que o gran reclamo do cine era Leonardo DiCaprio, tío. O sea, eu os anos 99-2005 recordo que o 99% do cine era Leonardo DiCaprio facendo unha peli. Depois estaban todos os demais. Foron os seus anos dourados. Leonardo DiCaprio era un pouco É o Pedro Pascal da daquela, hora. sí, tío. A min mólame de Leonardo DiCaprio que para min é un herói inesperado, digamos, non? Que pasou de estrellita teen que como bo adolescente daqueles anos eu odiaba Pasoulle a un dos Polo menos me parezco a Brad Pitt e cando non está libre Brad Pitt me chaman. Bueno, Chamémoslle que lle dera Brad o Pitt? síndrome Moito Robert mellor Pattinson, actor de- Pattinson, que lle pasou exactamente o mismo. pero fai pelis, sí, mira, Pasou de ser un efectivamente, teen con Crepúsculo a facer películas. pelis E moi falando boas, de tío. teens, vamos a entrar en pirañas que comen pirolas. Pensei que iba a decir, falando de teens, vou pechar aquí esta pestana que teño aberta aquí no... Sí, bueno, tamén ten moito que ver con ese tipo de pestañas, porque imos falar así colectivamente de Piraña 3D e Piraña 3DD. Bueno, eu solamente vou falar da primeira porque a de 3D na vin, así que vou falar da primeira. Piraña 3D. Piraña 3D é unha película na que un director decidiu coller a Richard Dreyfuss, que era o biólogo de tiburón, e dixo, bueno, pois como non morreu un tiburón, vou poñer aquí a ver se o comen. Non me acordo se o comen ou non. Na primeira escena, sí, está pescando E e xa lo comen. papan. Sí. Vale, pois eso é como unha coña para os fans de tiburón de, mira, aquí o teu colega non sobrevive. A partir de aquí pode morrer calquera persoa. Estaba jubilado pescando. Claro, porque Piraña 3D empeza nun lago, tamén dunha cidade vacacional, na que hai unha falla, que hai un terremoto, rompes unha falla e un cento de pirañas do ano do catapún, prehistóricas que non se cruzaran con máis nada, salen de aí e en vez de morrer pola primeira bacteria que papen, non, empezan a matar a todos. Hai Home. que dicir que están nunhas vacacións que nós non temos, porque nós cando temos as vacacións de xente vestido de capirote pasando santos, os americanos teñen o que lle chaman Spring Break,
que é as vacacións de primavera na que salen a emborracharse e andar en tetas. Creo que aí nos ganan claramente os americanos, Sí, sí, sí. Bueno, pois en vez de cofraría, esta xente está ali vivindo a vida loca no lago. Pero Hai ademais normal, unha especie porque de- canto tempo levaban aí as pirañas? Eu cando me desperto levántome cunha fame negra. Imagínate Ese que levas de- aí anos, Ese de non? non tiñan porque estaba nao. Claro, que tontería. Mira como beben os peixes. Acabo de ter aquí unha Sí, dúbida. porque pero mira Sí, como no beben río. los peces en el río. claro. Home, supoño que beberán que non queiran. Te levan a boca aberta, algo entrará. Ben, pois empezan a cargarse peña. Non me acordo de moito máis porque foi moitos anos que vin. Solamente me acordo de que hai un montón de actrices porno míticas de facendo papeles secundarios nesa peli e sendo devoradas Dixéronnos, por... dixéronnos que Sabe, saben- me dixo que eran Dixéronnos míticas. que eran míticas. Decías, hai un actor que é o de Tiburón, pero que collen outro actor das pelis míticas que é o Doc de Regreso ao Futuro, facendo Hostia, do sale Doc, doutor, non me acordo. si, sale na primeira e na segunda facendo do doutor chiflado que vive nese pueblo e lles dice, pois son unhas pirañas do Cretácico. Que vos dicía eu do arquetipo do científico que ten razón e non lle fan caso? E Pero como non lle fan caso, que di? Son pirañas do Cretácico, a xente. Bueno, carallo, xa serán do Bueno, Xurásico. Isto é unha faneca toda a vida. Isto Son do frítela. Xurásico, son do temos que falar Cenozoico. de tres cousas. Claro, creo temos que falar de que hai un montón de actrices porno porque están grabando unha peli porno nun yate no medio do lago e hai ali un produtor que é un gilipollas do copón que non quero spoilear moito, pero vou spoilear esta parte porque merece a pena spoileala, que hai un Mi momento polla. no que empezan a comer, os tipos están medio metido na auga, empezan a comer e cando o sacan faltalle, o sea, ten prácticamente o oso a vista todos hasta a pelvis e o tipo está medio en shock e di vina en español e dicía la polla, me han comido la polla e o seguinte plano ves que a pirola fundíndose na auga e dúas pirañas pelexando por ele. Sí. Claro, que é o mellor, é o máis rico. É como a lingua no É cocido. o percebe do home. E despois hai unha escena tamén hiper tal que é cando as pirañas chegan á praia na que está a xente bañándose. Esa é unha das escenas máis sádicas que recordo eu nunha Arrasadoras. película así As destas pirañas de non son tal. de río, agora que o penso. Porque aí non era que Claro, morría máis pero peña. é que é un morría lago, máis é un peña. o sea, é un lago Sí, doce. lago só. un lago. Además creo que morría máis peña por atropellar a xente intentando escapar das pirañas que por as propias pirañas. E está Ving Rhames que é o mítico, negro que queda sin pernas. o de Misión Imposible, o que sale en casi todas as de Misión Imposible, que é compañeiro de Sí. Ethan Hunt, que saca colle a hélice da barca da policía e empeza a sajar as Sí, pirañas sale con na ela. segunda parte tamén porque lle comeron as pernas, está traumado e volve a vengarse. Teño que decir que en Piraña 3D 2 volve a ver a escena de me han comido la polla, pero esta é moito máis peor porque é que a unha tipa entranlle huevos de piraña na cona, está fodendo en escena típica de estamos perdendo a virginidade e unha piraña de dentro da cona da tipa come a pirola a un tipo. Isto contámolo xa, pode ser, nun episodio, porque estaba a punto de dicir como en vagina dentata, e dixen, pero isto xa o dixen antes. Isto xa o dixen en un capítulo, creo. En Piraña 3D E ela que lle di antes de empezar, tranquilo que non morde. hai outra cosa que iba a decir en Piraña 3D un dos protagonistas é David A Hasselhoff. doble D que do suxeitador das tetas das actrices porno. Como... Hai que dicir unha cousa, a primeira chamase Piraña 3D porque xusto cadrou nesta época hubo un revival, a xente non vos acordades, pero aí a principios da década pasada hubo un revival de 3D outra vez que empezou con Avatar e a partir de aí houve 50.000 películas que iban en 3D, pero un 3D pernicioso. De tirarche cousas a cara e Sí. apuntarche con cousas nun a cara. 3D auténticamente pernicioso Spy Kids 3D. polo que che cobraban non sei se eran 3 Avatar euros máis por 3D. entrada. Bueno, que Avatar xa era... Avatar Que 3D. che cobraban máis por entrada, que me Sí. acordo Sí, deso. home. Bueno, pero para ver unha pirola afundíndose cara a ti merece A pena. verdad que como tería molado ver esa peli en 3D por ver a escena da pirola. Bueno, entonces Por favor, se alguén ten gafas 3D que nos las mande. íbamos decir, por favor, que Numas recupere Piraña 3D. E se Sí. vexan 3D. Por favor, Numax, sí, sí. Por favor, Solanumax. O ano pasado fixestes o ciclo de Kubrick, pero este ano queremos o ciclo de pirañas. E cun tríptico para saber cales eran as actrices porno que se Sí. me esqueceu. Iba a decir, Piraña 3D acaba con o Doc dicindo, cuidado, saíronlle patas. E ves a piraña andando. Saíronlle, Sí, Ai, piraña andando. evolucionou. En Piraña 3D volve a facer o mismo sketch, pero dicindo, cuidado, Sabe- que voan. Pero sabes que eso é unha copia, o sea, unha copia. Eso pasa en Temblores 2. Sí. Os vermes teñen patas, de pronto. E iba a decir, e sabedes que é mellor de todo isto? Que hai unha peli dos anos 70 que é Piraña,
Sabedes quen dirixiu Piraña dos anos 70? Steven Spielberg. Busco aí en Google. Eu vou dicir Pa que- Sylvester Stallone, que xa me, Pensei que ibas a dicir Buzz Lightyear. que xa me sorprendeu co... Tú dices... No, non digo Steven Spielberg en serio. Digo que foi... non sei. A ver, que, Martin Scorsese. Deixámolo en dúbida quen a... No, porque poden buscar en Google nada. A ver, espera, dos 70 dicías, Sí, non? dos anos 70. A ver, o público. Do 78, Quen a ver. dirixiu esa peli? Ah, bueno, sí. A ver, digo aí en voz alta. Pois dirixe a Joe Dante. Oh. No, pero quen lle axudou a Joe Dante a facer eso? Ah, pois aquí... Que non está acreditado. Roger Corman. No, Pois que non está acreditado. Ah, pois ten, se non que estar está polo acreditado- medio, ten que estar polo medio. O noso director favorito, dirémolo despois do descanso, porque non quero meter a pata. Vale, porque Roger Corman tamén é un bo, que é o que facía a peli esta dos Catro Fantásticos da que falamos no anterior episodio, non? De moi boa. O Piraña, por certo, Piraña 3D era un pouco reintegrata, non? Porque era Piraña con NH, ou recordo mal de o título de... Non é Piraña, é Piraña 2, Los vampiros del mar, foi dirixida por James Cameron. Ah, ostras, Piraña dos vampiros del mar. Ese non é... Los vampiros del mar, sabes? Ah, pero eso foi un adestramento para Titanic. Vale, pois... Que guapo Titanic se os comeran as pirañas indo por riba, Sí. aí de... Jack, estás ben? Sí. No, Parece que sabes salvar que di, estás ben. Sí, que fago pé, di, non? E de repente chegan as pirañas. Eu como. Eh, Hai outra peli, antes de irnos ao descanso, que quero comentar, que é Caranguexos asesinos. Que é nun pueblo ao que chegan caranguexos que comen a xente e o protagonista é un minusválido que vai en silla de rodas que para combatir os caranguexos coa batería da silla de rodas se fai un... Isto é verídico. Un lanzachamas. No. Se fai un robot xigante para pelearse con un caranguexo xigante. Madre mía. Eso está ben. Al filo del mañana, aí Hace 1 millón de Este é años. un pouco como a silla de rodas de Stephen Hawking nos Simpson, non? Que ten como gadgets, en plan o gadgetocóptero e mierdas así, non? Vale, e antes de irmos ao descanso ven o espacio publicitario. Perfecto. Gracias á Mesa de Breogán, unha asociación que non ten nada que ver comigo, Biquiños, temos para a Mesa de Breogán. Meseiros e meseiras. produto de publicidade que son estos maravillosos torques e uns anéis únicos impresos en 3D. Unha pila de anéis únicos. Unha pila de anéis E únicos. cada un deles é único. E cada un deles é único que regalaremos a os comentarios que teñan dúas cousas. Que nos fagan máis gracia e sexan máis ferintes a este vídeo. Eso é. Queremos que nos dedes caña, non? Porque o halago debilita. Sí, Nos queremos exacto. que no... Eso é fácil. Pero, Xa temos a nosas nais para eso. Decídenos cousas nas que temos que mellorar, pero sendo o máis faltós posibles. Sí, pero con gracia, quero decir. Sí, claro, Fillo que de puta é fillo moi de nivel puta é uno. moi fácil. Sí, pero por favor que non máis de 300 palabras a poder ser. Sí, Non deixe- E tamén cousas, por Ojalá che coma a pirola unha piraña, por É que exemplo, decir, é válida. Vamos ter que desactivar o filtro, tamén vos digo, dos comentarios de YouTube. que lo temos posto aí por defecto. E se alguén pon tacos... Pero non creo que entenda galego. Pode ser. Así que vamos a un descanso e continuamos. Vacaciones Santillana. Recorda que o noso podcast está disponible en YouTube, iVoox e Spotify. Nesta última agora tamén subimos vídeo. E se queres máis parvadas sobre cine, sempre nos podes seguir nas nosas redes sociais. Búscanos por @cnegranostromo en Instagram e Twitter. Twitter agora chamase Xe. Sí, bueno, eu ainda lle digo Simago o Carrefour, así que imagina. Benvidos de volta a Gaixa Negrada Nostromo. E hoxe estamos de vacacións no cine e Fer vai nos contar algo. Pois sí, pero recórdame que peli toca agora, que non me acordo. 6 días e 7 noites. Que eu Home. chamáballe 7 noites e 7 días. 6 días e 7 noites, unha... Todo incluído.
Película de principios ou do 99 ou do principios dos 2000, eu creo, Nesa 6 época. días e 7 noites. Vámoslo mirar, eu teño sempre aquí a wiki que é como me gusta a min documentarme, non? Ca wiki 6 días e 7 noites. Casi unha semana. Home, sí. A ver, espera. Que quero saber o ano porque do 98, porque que eu 98. por que quería eu saber o ano? Porque recordo que isto puxéronmo no instituto na clase de inglés. Entón tiña que ser esa época. Chegou a profesora e dixo: "Gústavos Harrison Ford, verdad? Sí, queremos unha peli da Guerra das Galaxias. Escuitouse a min desa clase do lado. Sí. Sí. Que- Ou queremos un Indiana Jones. No, trouxenvos isto. Que por certo tengo que decir que na miña mente a que acompañaba a Harrison Ford nesta película era Meg Ryan, pero non é Non é. Era a Meg Ryan de AliExpress. Sí, un pouco a de Temu, non? Pero a vos non vos sonaba que era Meg Ryan tamén? No, eu de- sabía que era Anne Hedge. Anne Heche, sí, efectivamente. Anne Heche, non sei como Heche. non sei como se pronuncia, pero A sí. hicha esa. Bueno, esta película trata de esta Anne Heche, a personaxe que interpreta, é típica muller de negocios, como se vía a muller de negocios naquela época, non? Como muller implacable e tal, pero que logo ao final Con se derrete o corazoncito. corazón. O único que necesita é un macho traballador. Claro, unha cousa un pouco así, non? Era un pouco cando era exótico amosar a unha muller de éxito empresarial, non? Era como algo moderno. Bueno, cando era exótico. Jurassic World 1. Que non empezara doblando camisetas como a filla de Señora Manto. Esta escapa en tacóns dun dinosaurio ou non escapa en tacóns dun dinosaurio? Non, pero vai un pouco nese plan, porque ela vai co seu... Eu penso, non me acordo ben, pero eu penso que vai de lúa de mel ou polo menos unha viaxe que fai ca súa parella, mítico de muller de negocios que vai aí e vai pensando no traballo daquela, Probablemente leve un portátil de 15 kilos. Sí. Estaba pensando eu, iba a dicir pegado ao móvil, pero claro, no 98 non me acordo moi ben os Sí, móviles. o Xa mítico había. móvil de desplegar a... Eu penso que xa había un pouco de... Desplegar a antena. De feito, o primeiro móvil do meu pai debe ser porque era parecía máis o que é un inalámbrico que un móvil, pero... O móvil de Jurassic Park 3. Sí. Total, que marchan a unha illa así tropical de vacacións e ali coñecen pois a un piloto A Leonardo DiCaprio. que está ali con uns hippies e con neto de Curro Ximénez, non? Bueno, marchan de vacacións a un sitio así tropical e ali coñecen a un piloto e a súa muller, non? Que o piloto é un home maior, Harrison Ford, que tamén é americano, pero escapou un pouco de toda, digamos, a vida occidental para chegar ali e vivir nunha illa de puta madre e darlle voltas na avioneta aos turistas. Está casada pois cunha muller dali O sea, ven sendo Antonio Recio sen espeto. Me recordaba máis o outro compañeiro, non? O concejal cando marcha se fai motero ou algo, non? Unha cousa así, convírtese nun fora da lei, non? Sí, recordo esos episodios. Bueno, marchan para ali e hai un momento que por mor do seu traballo ela ten que coller un avión para desplazarse a outro sitio, mítico de, pero estamos de vacacións, non o fagas, faino, págalle o piloto e marchan. Con tan mala sorte de que collen unha tormenta moi chunga e o avión pois bate contra o mar e acaba nunha Pensei que ibas a decir contra unha torre. contra dúas palmeiras que están así rectas e tal. E logo hai unha investigación porque din que o combustible do avión non pode prender nas palmeiras. No. Acaban nunha illa deserta e un pouco pois como sobreviven nesta illa deserta estas dúas persoas que son tan distintas. Que además xoga un pouco a nos levamos mal, pero logo nos levamos bien. Claro, que era un tropo moi das pelis dos 90, non? Unha parella de xente que se odia, pero que claramente sabes que van a acabar xuntos. É un pouco gracioso porque mentres eles dous están na illa e son moi distintos e ves que van a acabar xuntos, hai algo simétrico que ocorre coas súas parellas, que mentres están na búsqueda deles dous tamén empeza a haber unha atracción entre elas, non? Eso sí que me parece unha cousa máis original, non? Eso pasa normalmente. Claro, que non se lle perdeu a muller no mar nada. A mí recórdame moito a unha peli que secuestra o marido a unha tipa porque está facendo un ponte e veñen os nicaragüenses, creo, un grupo así
de terrorista, secuestras, entón ela contrata a un especialista para ir a rescatalo e líase co especialista. Non me acordo como se chama esa película. Prueba de vida, Prueba de vida, que sí. de Russell Crowe. Russell Crowe, sí. E esa sí que é de Meg Ryan. Pois Será por eso que as confundimos? a Non sei porque película non se parecen en nada de fora deso. Nin sequera en xénero. está bastante guai, non? Todo esa interacción que teñen na illa, porque claro, teñen estes roles de home working class, manitas non sei que, e muller moi intelixente, moi decidida, pero que non ten puta idea de traballo manual, e que está completamente fora do seu elemento. Este rollo de aprender un do outro, cousas así, e arreglarse para sobrevivir nesa illa. Eu teño a teoría de que Harrison Ford só participou nesta película porque lle permitiron pilotar unha avioneta. Porque o tipo pilota avionetas na vida real e tal. De feito, tiveron un accidente con uns anos. quedou enfadado porque en Indiana Jones iba de copiloto. Claro, eu creo que dixo en plan, mira, quero unha película na que pilota avionetas. Pero xa pilotaches unha nave, bueno, pero ahora quero unha avioneta. E o Air Force One, sí, pero ahora quero unha avioneta. Algo así. Sí, pois, sabedes tamén quen lle mola moito os avións? John Travolta, pero ata o punto de que ten licencia de piloto comercial e ten un aeroporto na súa mansión. É dicir, ten Por unha eso pista... salen los Simpson que usan a... Sí, que usan a John Travolta de taxista. Sí, que di, dá a volta. Jo, pero que daches en axudarme ca mudanza. na de Mel Gibson. Sí. Desta peli eu destaco unha parte que me fai bastante gracia, que é precisamente cando se estrellan, cando se snafran co avión, porque a tipa, claro, mítico rollo americano de medicarse a Dios con analxésicos e cousas así, e a tipa de tomar algo pos nervios, e claro, cando vai que o avión se vai esnafrar, a tipa pois toma a Dios e de repente está como outro super estresado e ela pasa a sudarlle a polla o accidente e empeza pois a cantar pola radio aí Mayday, Mayday, Mayday. É unha parte bastante tróspida que me fai gracia. E bueno, unha peli así é unha peli moi de sobremesa, diría eu. Unha peli moi lixeira, moi formulaica, se queres, pero eu creo que é efectiva. É simpática, Claro, quero dicir, é unha película que eu vira fai moitos anos, un mítico terceiro ou cuarto pase de Canal Plus, mentras esperaba por outro tipo de contidos de Canal Plus, era unha peli entretida. Rollo, era efectivo. Probablemente hoxe esa película estivese moito peor rodada, porque xa non hai isto vai sonar moi boomer, pero xa non hai ese cariño incluso dentro do cine máis comercial e máis banal por facer un produto así digno como podía ser esta película. Non sei. E tamén hai unha parte moi graciosa que cando que están como discutindo, bueno, están na parte que cando ainda se levan mal, hai unha parte non na que a tipa hai un malentendido, non? Ela pensa que a quere ver mentras se cambia ou algo. E lle di Harrison Ford algo como que además non te tes que preocupar que non és o meu tipo. E tipo di, a ver, por que non sou o teu tipo? E tipo empecé a dicir, porque eres unha quexica, porque eres insoportable, non sabes facer nada, non pares de berrar, non sei que tal. El mesmo en Indiana Jones 2. Elle di a tipa, Han Solo en el Imperio Contraataca. ella contesta a tipa, sí, pues ¿sabe usted por qué no es mi tipo? ¿Quiere saber usted por qué no es mi tipo? Él, non. En marcha, e a tipa queda ca palabra na boca, bastante. Esa interacción toda recuérdame moitísimo anos despois, non moitos anos despois, cando vin a primeira de Piratas do Caribe, cando quedan varados nunha illa Jack Sparrow e a chica, a beber ron. Claro, teñen unha relación aí moi verdade, parecida. É verdade, é moi ese rollo. Esa dinámica da outra peli. Bueno, creo que podemos pasar á seguinte película, non? Sí. Bueno, non sei se comentaches algo dos piratas. Non comentei nada dos piratas, pero é verdade que teñen un enfrontamento. Claro, porque a gracia desta película é que de pronto é unha comedia romántica e de pronto hai piratas. Sí. Eu creo que eso sempre lle dá un toque positivo. Pero Pero piratas non dos que fan ar. Claro. Piratas rollo piratas somalí. Piratas Capitán Phillips, non un pouco ese rollo. Piratas con AK-47. Empresarios transportistas. Uns emprendedores do mar. Sí. Bueno, en definitiva, pulgares para arriba con 6 días e 7 noites. A seguinte película da que imos falar, verdad, Paco? Sí. Temos aquí un doblete. Que merda de resposta esta. Temos aquí un doblete novamente unha película que sí que vin e unha película que non vin. É como no Grand Prix. El alcalde dice, sí. Así que se pegan o micro a Dios, sabes? Aí de capatata dos huevos. Sí. Odio esa proba da pataca quente. Bien. Pero vamos a falar dunha película que se chama A Wong Fu, Gracias por todo, Julie Newmar,
que é do ano 95 e que se vendeu, a ver, nós vimos nunha época, a xente nova non sabedes o que foi aquilo, pero os anos 90 era un rollo así moi wild, en plan os chistes que se facían, o sea, vimos unha época na que na tele pola noite puñanche los morancos, puñanche que guai los monos. Noche, claro, refírome, era unha época moi chabacana. A xente que En recorda televisión con española, cariño, na galega tiñamos a Miro Pereira. a xente que recorda con cariño os 90 non sabe moi ben o que recorda. E Os como, tazos. como se vendeu esta peli, para min é un bo exemplo, porque esta película vendeuse como que gracioso, hai 3 tipos duros do cine de acción facendo de reinonas. Eso foi a publicidade desta peli. Porque esta película vai de que Patrick Swayze, John Leguizamo e Wesley Snipes son 3 drag queens que fan unha viaxe de Nova York a Hollywood cruzando os Estados Unidos, é unha road movie para participar dun concurso nacional de raíñas. E que sucede? Que o coche se jode, basicamente. Entonces, jódese na América profunda, nun pueblo onde as toman por, onde pensan que son mulleres de verdad, vamos. Entonces, dá lugar a unha serie de enredos. Entonces, cales eu que teño... Además é a mítica peli transformadora de o pobo cambia e elas cambian tamén. A presencia delas sí, que leva un cambio positivo, pero para min ten un diálogo que se me quedou grabado de veneno que se non o digo revento, que o de que o personaxe de John Leguizamo ten bastante feeling cun chico do pueblo, e o chico non sabe que ele é un chico, pero ela está super emocionada, en plan, non sei que, es tan majo, tan mono, non sei que va por ella facemos, temos tanto en común, e dille Wesley Snipes. Sí, sobre todo unha cousa que tedes entre as pernas é que fai tilín, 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 quedoume grabadísimo. Pois eso en inglés ten que ser la leche, tío. A Wesley Snipes sabe o que fai aí de... Pero nós temos ademais unha meta historia con esta película que eu creo que vale especialmente a pena contala, que ali no centro de ensino onde estudamos Fer e eu, esta peli de 95, teñamos 7 anos cando saliu, e non me acordo moi ben en que ano, pero pouco despois supoño que sería 1 ou 2 anos despois. Nunha excursión escolar a volta ao cole ou aí, non me acordo, mírico que che poño unha peli no bus e puxeron esta peli. É increíble, tío. É que ainda non sei de onde sairía esa peli. O busero tiña aí entre os bacheses vellos e dixo esta. Era un cinéfilo, era ou esa ou Piraña. O mellor era os Piraña os vampiros do mar. O mellor era busero e polas noites se vestía de muller. Acórdame que flipamos ca película e que houbera queixas dos pais despois. De feito, recordo que nos mandaran como unha carta, que nos chegara a casa unha carta, Ay, ¿no? desculpándose por poñer unha película que non era xeitada, non? Pero acordome de estar flipando no bus da escola. Pero nadie dixo quitemos esta película. No, porque eu penso... é que a peli non é pa tanto realmente. Quero dicir, sí, no, é que non é pa tanto, pero bueno, quero dicir, non é pa tanto, hai cousas que son que, joder, que eu creo que se alguén se escoitara terían quitado a peli de inmediato, como o que vou contar agora, non? Que había unha parte na que a Wesley Snipes alguén lle bota a man a entreperna e o tipo lle directamente quítame la mano de la polla, maricón, ou algo así. Entón, claro, eu estaba no bus da escola e hostia, pero isto que é? Pero que edad tiñades? teríamos 8 ou 9 anos como moito, sí, claro. Esta peli saiu cando teñamos 7. A ver, e 8 ou 9 anos dos 90, que agora con 9 anos igual xa foderon 8 veces, pero quero decir que daquela nos éramos nenos de xogar os Lego. Cambiando tazos e cromos no bus e de pronto foi como E despois chegou o noso compañero Ralph a casa e dixo, en el armario había unos travestis haciendo bebés. E yo vi a los bebés. E salió e me saludó. Pues esta peli ten unha peli que eu considero película irmán, que é As aventuras de Priscila, Reina do Deserto. Parece ser que esta peli é unha copia desa. Que esta na vinga de Priscila, pero parece que esta que lle acusaron no seu día de ser unha copia da outra. Non, o sea, teñen que ver e non teñen que ver. No sentido que esta é unha peli australiana protagonizada por Hugo Weaving, antes de que fora un actor de acción. Antes de facer de Elrond e do Axente Smith. Pois antes de facer de Elrond, do Axente Smith, do tipo este que ten a cara vermella en cráneo vermello. De cráneo vermello, fixo de drag queen. E esta peli vai dun grupo de drag queens que se vai de gira por Estados Unidos e lles pasan movidas moi parecidas ás movidas que lle pasan en Gracias por todo, e remata con un xiro de guión moi grande porque un deles tiña un fillo que nunca lle contou o resto e pasan cosas. Tamén quedan polo medio do desierto e lles axudan un grupo de personas, se enfrentan a situacións de homofobia, bueno. Estou pensando que oportunidade perdida nos anos 90 de facer a terceira peli de Chiquito de la Calzada sobre drag queens e chamarlle The Drag Queen.
Buah, eu Tería pagaba sido moi chiquiteable. moito por ver a Chiquito o sea, vestido de muller dunha forma non irónica. Chiquito e Bigota Rocet. Os dous facendo sería moi boa peli, pero eu o único de esta peli que por certo direi que ten o peor título se cadra da historia do cine porque nunca son capaz de recordalo. Gracias por todo non sei que. A Wong Fu, Porque gracias por todo, Wong Fu é Julie un Newmar. actor ou algo así. Sale nunha foto. Teño unha foto do Wong Fu que está autografiada, por eso Claro, pon é que, gracias por todo. además, en inglés tamén é así. To Wong Fu, thanks for everything, Julie Newman. Sí, exacto. Increíble, o peor top 3 peores títulos da historia do cine, pero o que me perdín é en que parte está relacionada cas vacacións. Porque están de vacacións viaxando polo e van a un Pero concurso. non van a un concurso ahora sí. Pero están esta meteu na Paco. O sea, Bueno. que explique. Tiña ganas de que faláramos desta película. Para vos, si se viaxe, xa conta como vacacións, non? Ainda que vayas Espera, aí a ver, a un viaxe- sitio. Eu creo que Vacacións. viaxe vestido de drag queen é un plan que faz en vacacións. A ver, Non vas vivir deso. Road Trip, cando vai recuperar a súa cinta da peli porno que grabou ca tipa para que non a vexe a moza, esos son vacacións porque son as vacacións de verán. O sea que eso conta como vacación tamén. E como non vas vivir deso? Mira o RuPaul o negocio que ten montado aí. Sabedes que hai unha na galega fixeron a versión de RuPaul daqui. Pois quero me sonar. Chámanlle Raíñame. Raíñame, que ben. Non cheguei a velo, pero Eso Existe. e o dos xitanos que casaban eran moi bons programas da galega. e a Casa de 1906. Os recreacionistas de 1906 da galega. Grande Bueno, a galega. Eu traigo vos unha peli do ano 2010 dirixida por Xulio Medén, o tipo que fixo Lucía y el sexo e Los amantes del círculo polar. O sea, xa vedes o que ven aquí. Caótica Ana, Tamén. Chámase Habitación en Roma, está protagonizada por Elena Naya, que xa a conocedes todos, e por Natasha Yarombenko, que saliu en Capitán Trueno, Diario de una ninfómana e A la triste serie. Como é o cine español, de Lucía y el sexo, Diario una ninfómana e de Vale, estos son dúas mulleres que coinciden en Roma. Carne prémula, Sí. Átame. Son dúas mulleres que coinciden unha noite 12 horas en Roma e teñen unha relación sexoafectiva leve. Dese que amanece apetece. buenísima. É un rollo peli intimista lésbica con música de Russian Red. Que é algo De moi- Russian Red, que é moi ostras. algo do 2010. Que faz unha peli intimista de triste e tal como Camino e meterlle Russian Red. Todo que sea triste e Tío, dramático, Russian Red. Recordo desbloqueado, eu non me acordaba de Russian Red. E sabedes que é moi gracioso desta película? Que a actriz que Que fai acaba- de rusa, a actriz que fai de rusa é ucraniana. Cuidado. Que me parece unha Que políticamente incorrecto. selección de casting máis extraña que vi na miña vida. E nada, eu recomendo, é así un rollo intimista lésbico. a ver, que aquí xa falamos de Highlander co francés que fai de escocés e co escocés que fai de español que en realidad é egipcio. A ver, agora tamén porque hai conflicto, pero en verdade tampouco Sempre houve conflicto. tampouco unha elección de casting tan Sempre houve conflicto. Realmente Pero o nivel que hai agora non. Quero dicir, no, o sea, é como a ver, hai certas seleccións de casting que son por afinidade. Pois unha ucraniana pásache por rusa do mesmo modo que un malagueño che pasa por sirio como un guerrero número 13. Pero che quero dicir, por exemplo, eu penso que hai exemplos de irlandeses facendo de ingleses se cola ben, quero dicir. A ver, require un grado de interpretación, evidentemente, pero bueno, que pode dar o Home, tamén en 8 apellidos catalanes vimos a unha catalana facendo de galega, quero dicir, eso é Quero dicir, penso que un casting aceptable, non? Ademais sendo Ucrania un país que tamén é Que tamén foi rusófono. Rusia. Quero dicir que ten quero dicir que é moi probable que fales ruso, que saibas falar ruso, eres ucraniano, non? Bueno, e ademais aquí non diferenciamos os acentos a ese nivel. claro. Sí, para nosotros todos hablan así. Mirra cuánto monte verde. Pois eu estuve unha vez nunha conferencia así na que había rusos falando en inglés, e efectivamente falan así, falan como ti pensas que falaría un ruso. Estuve cojonándote. Un pouco sí,
Un pouco, sí, estaba pasando mal. Non me podo rir desto, pero é que é moi gracioso. Sí, de eu ali, non, escoitando a aquel señor Blanco calor rojo. falando de matemáticas e eu en plan de... E ti pensando, Dios, todos os personaxes malos que vin no cine tiñan este acento, esa xente ten que ser mala. Sí. Polles pegar un tiro, por si acaso. A verdade é que era un ruso, aquel señor era un ruso moi do que ti imaginas que era un ruso. O sea, chegou ali, invitou a vodkas, o tipo Tiña cúpulas e iglesias tatuadas polo brazo. bebía vodka a hora que saía da pirola, faltabanlle aí uns cuantos dentes, pero un catedrático, Bueno. falaba aí con este acento, non? Bueno, Paco, tú que nos trouxache. He was speaking English with this accent. Ah, Bueno, eso salió un pouco alemán. I was working in this. Pareces o do Simpson. I must destroy capitalism. Bueno, pois eu traio unha película que se chama... É unha película que tamén é un doblete, pero só vou falar da primeira porque só vin a primeira. Vamos falar de Tía Boston e eu a California, que despois tivo un remake chamado Tía Londres e eu a California con Lindsay Lohan. Pero non vamos falar de Lindsay Lohan porque non somos Charlie Sheen. Entón vamos a falar desta película que basicamente inaugurou o xénero de xente que non é xemelga facendo de xemelgos. Porque esta película conta a historia de dúas rapazas idénticas Que non son el mismo. criadas por separado, que son xemelgas pero non o saben e que se coñecen nun campamento de verán. Perdón, o que dixo de que non é el mismo, cal era na que sí que era na mesma, porque eu líome con... A dos vampiros, que el fai de él e del mismo, os irmãos de Sinners. Ah, vale, pensei que te referías pensei que había unha destas de tú a Boston e yo a California, tú a Londres e yo a A mí xa California, non me caía que había unha- unha que eran a mesma. Que hai unha que é a mesma tipo, pero claro, non me acordo cal é. no, é que nestas, isto é como estou dicindo, non son dúas persoas distintas interpretando xemelgos, é unha única actriz. Vale. É como a de Tom Hardy dos mafiosos. Sí, Porque hai outra que son as xemelas Olson, non que Sí. me quería chegar eu de... Pero esta non, esta é unha única chica que fai Este de dous Olson personaxes solo. distintos. Fai de dúas irmás que se crearon por separado porque elas non o saben. Eu supoño que naquela época en España esta peli non se entendería porque unha peli dos anos 50, pero en Estados Unidos había divorcio, entonces estas chicas, seus pais divorciáronse cando eran moi nenos e dixeron: Tú para aquí- pa que custodia compartida así, pero compartida de verdad. Ti levas unha nena, eu levo a outra, criámbolas sin que saiban da outra e que pensen que son... O sea, realmente é como super cruel, Custodia compartida salomónica, non? Un pouco de... Unha para ti, outra para min e a tomar vento. Nunca máis falamos e elas non van saber que a outra existe. Ata que as mandan ao mesmo campamento de verán e elas que deciden, pois montarse un el príncipe e el mendigo e intercambiar as súas vidas para que cada unha volva do campamento á casa do outro progenitor a conocer a súa realidade, a súa vida, etc. Dando lugar, claro, a toda unha serie de enredos e cousas Esto parodia no Simpson divertidas. tamén. Cando Barça topou a Rico. Nesta película fan unha Que parodia, eu por estaba certo. pensando que menos mal que fixeron as fillas e non as mulleres. Estaba pensando... Nesta película fan unha parodia porque no campamento no que están é un campamento feminino no que a líder do campamento, a monitora jefa é super estricta, entonces fainlas desfilar e tal, e as rapazas van silbando a ponte sobre o río Kwai, que para nós é unha cousa como super viejuna, pero cando se estrenou esta película era como unha película estrenada ao ano anterior prácticamente, porque esta peli debe ser o ano 57 por aí. Pero é o que falábamos nas bandas sonoras, daquelas eran silbables. E esas van todas as rapazas silbando. Bueno, a peli é unha auténtica chorrada. Eu tiña de pequeno un VHS, por iso vina varias veces e tal, e a mítica película así de comedia light, de que ao final sabes que todo edulcorada, todo vai acabar ben, porque sin spoilear moito, elas van facer o posible para que os seus pais se reconcilien, e o pai, como non, está prometido con unha auténtica arpía. Ai, sí. Que é unha cousa moi típica do cine americano, que aínda durou ata os 90, porque tamén era unha cousa moi dos 90 que eu estaba pensando antes. Dadevos conta Este chico é un demonio. Sí. e dadevos a conta que nos madrastra. 90 un dos heróis arquetípicos do cine noventero americano é o pai divorciado. Sí. Os pais divorciados nos 90 teñen unha mirada super benévola no cine. Pero iso é un rollo moi Como mentiroso compulsivo. pero é un rollo moi patriarcal de defendamos al hombre que Claro, que ella é moi mala que se quedou co coche. Pois aquí hai algo parecido con eso. Bueno, eso, moitos anos despois fixeron un remake con Lindsay Lohan, que creo que o pai é Dennis Quaid, pero que xa non vin e decidiron non facer máis exótico, e os americanos cando queren que algo sexa exótico mandan a Europa. Entón deciden que en vez de Boston, pois tiña que ser Londres que Pues mira que teñen cerca Hawái. No, porque Europa dalle o toque. Boston frente a California é a cidade liberal, moderna, tal, e Boston era un pouco como Sou Londres, a cidade antiga, clásica, un pouco máis resesa. E ademais California é moi pija e Boston é moi working class. Entón, eu creo que eles xogaban un pouco con esa diferencia cultural. E para esta nova dos 90 decidiron facela
Pois así, en plan, vamos mandala a Londres porque os americanos teñen a idea extraña de que os británicos son xente hiperformal. O sea, porque claro, como non van veranean en Estados Unidos e non se matan desde balcóns en Estados Unidos, os yanquis pensan nos ingleses como o seu primo pijo. Entonces, las películas representanlos así, como exótico pero civilizado, cordial e incluso un pouco afectado. Bueno, é unha auténtica chorrada esta peli, pero pode ver se por fan gracia. Se queredes ver unha versión edulcorada e chorras do Príncipe e o Mendigo, pois podedes ver Tía Boston e eu a California. Hawái será como Canarias de Estados Unidos. Esto pensei nuevo alguna vez. Sí, pode ser. Sí, Pero con un extraterrestre que fai... Pode que xa é unha boa equivalencia, sí, señor. Pero bueno, Canarias ainda lle falta ter un perrísimo peliculón como 50 primeras citas. Quero dicir, E as pelis de Elvis, non? Claro, que o equivalente aí sería se pos a Pedro Guerra, non? Ou a Rosana, non? Que tamén era canaria. no, o equivalente sería esta que lle mola tanto a Paco, joder, botón de ancla. Sí, o cateta a vapor. o Paco. A vapor. A vapor. A vapor. Piu, piu. Editorial El Barco de Vapor. Paco Martínez Soria nas Canarias. Fer, de que nos vas a falar? Xa che digo que me tens que dicir ti, porque non... Temos que falar de Somos los Miller e Vacaciones, que son a mesma película. Sí. Sí, pois mira, vamos a falar, moitas veces comentamos o típico capítulo do que levamos falando desde que empezamos o podcast, ao final nunca facemos o das pelis xemelgas. Vou traer unha delas hoxe que é Somos los Miller e Vacaciones, que son dúas pelis moi semellantes de unha road trip que fai unha familia durante as vacacións. É verdade que o plantexamento é distinto, pero tanto os personaxes como as situacións nas que se ven envoltos son semellantes. Somos los Miller, a min gustame máis porque é un pouco máis gamberra. Somos los Miller vai dun fulano que é un raterillo traficante de pouca monta, de pasar costo, non sei que tal, pero que, bueno, que xa ten unha idade, non? Un pouco mal vivir, e debelle moita pasta ao mafiosillo local e tal, e decide... Esta peli, por certo, debe ser do 2010 ou do 2000, un pouco máis adiante, 2015. 13. E, por certo, o protagonista é Andy, o de The Office. Pensei que ibas a dicir o de Toy Story. É Jennifer Aniston. Pero esta película é a mítica da que sale o meme de... A ti paganche. Claro, a mí vai me pagar tanto, a ti pagache. Claro, que non sabía onde viña ese meme, acabo de descubrirlo, pero o reparto que viña daqui. É que van nunha furgalla, van nunha caravana, sí, porque el debelle moita pasta pero ese é Luis Guzmán nesta peli, iso é un xilofo promen de toda a vida. A peli é moi divertida, leva a familia, o tipo debelle moita pasta este traficante e mándano a México a que lles faga un recado para saldar a débeda. Pero claro, o tipo, como é moi sospeitoso cruzar a fronteira así só nun coche e tal, pero a quen non paran nunca? A familias que van de vacacións. Entón monta unha familia de mentira, colle a prostituta do club de striptease o que adoita ir el, a un neno da lida do barrio co que menudea tamén, e a unha paisana por aí, e monta dalles parte, o sea, promételles parte da recompensa, e ali marchan, alugan unha caravana e ali marchan para lá. E polo camiño, pois atoparanse con xente, terán que fingir que son familia. Cando chegan a México, pois pásanlle miles de perradas, e pouco a pouco esa dinámica de familia na que finxen, como seguramente vos esperedes, porque tampouco unha peli tan pouco previsible, pois vai callando e van empezando a levarse como unha auténtica familia, non? Unha comedia así con partes brutas, tal, pero... Escena que se bañan en merda pensando que son augas... É que esta non me acordo se nesta ou na outra. Ou na de vacacións. Unha de vacacións, porque a vacacións é moi semellante, que tamén é unha familia que fai un road trip nunha caravana, e tamén unha familia disfuncional que se levan mal entre eles e que... É que eu creo que son completamente intercambiables, porque a escena do coche eléctrico é desta ou da outra. Creo que é da outra, a do coche eléctrico. Esta peli o que ten interesante, a mí gusta máis a outra, esta o que ten de interesante, sin embargo, é que é a continuación, é unha especie de remake, pero continuación, un pouco o que trataron de facer na peli das cazafantasmas, que é como unha especie de reboot da franquicia, pero o que ocorreu nas anteriores ocorreu, non?
E esta é un pouco pilla esta é a continuación dunha destas pelis que facían nos de Saturday Night Live, neste caso unha peli de Chevy Chase, que eu penso que en español se chama las locas aventuras o las aventuras dunha chalada familia americana. Aquí en Film Affinity di Vacaciones en Las Vegas. Non me acordo, a verdade. Bueno, está basada noutra. Pero está basada nunha de Chevy Chase. O rollo é que é repetir a mesma peli, como isto, unhas vacacións tolísimas nas que vai todo mal, pero que unen moito a familia. É unha cousa que o protagonista desta película pensa, nun momento no que a miña familia estuvo mal, o meu pai levounos unhas vacacións que foron unha tolería e eso arreglounos a familia, así que vou facer o mesmo, non? É un pouco eso mola, me pareceme un toque guai, pero bueno, a verdade é que cústame falar delas por separado porque as confundo constantemente, pero de esas dúas recomendaría a 2000, pareceme que é bastante cachonda. O sea, Vale. que Vacaciones é unha especie de versión comedia de Doctor Sono. Hostia, nunca pensara, tío. Versión comedia de Doctor Soño. Pois iba a contarvos eu agora unha peli de... Desculpa a cousa, sería Doutor, ollo as clases de galego, sería Doutor Soño ou Doutor É Sono? que non sei que é a versión original. Que é? Doctor Dream? Supoño que será. Sí, Dream é Non, é Doutor Sleep, Doctor Sleep. Entón é Sono. Non é Sono. É Sono, Doutor Sono. Eu viño a falarvos de As. Que non sei por que chama Doutor Sono unha peli de vampiros que se drogan con almas, pero vale, continuamos. Eu viño a falarvos de As. Unha Pero peli non as de Q, as de nós. de nós outros, que non do grupo nós. Do grupo nós. Que O sea, esta é unha peli de Cal é negros peor, a de Castelao de nós ou ou As. ou as? Son intercambiables, creo. Hostia, Neste caso, imagínate que se traduce como as en Estados Unidos. As. As. As Generation. As Generation. Neste caso é un... A peli... A ver, eu creo que o defecto que ten é que ten moita cultura yankee que a nos é tan allea que non entendemos de que vai a película. Sí, este parque de atraccións que está como na costa ali, Sí. no que é unha... O rollo é que unha nena está de vacacións de verán e métese nun parque de atraccións extraño que ten unhas escaleiras mecánicas que a levan onde unha nena que é igual que ela. Entón, no futuro volve de vacacións aí porque estaba traumada con eso e resulta que baixando esas escaleiras non hai só unha nena igual que ela, senón que todo Estados Unidos, ou polo menos a costa este, hai unha copia de cada un como un clon, pero que non sabe falar ben. Pero mega spoiler, o sea, aquí saltou sen... Por favor, non spoilees toda a película que non saltou, vin. pero sen paracaídas directamente. O spoiler, e fixo un Félix Baumgarten. A ver, o rollo é que estes están de vacacións e de repente aparece xente que é igual que a eles. Pero Sí. que non sabe falar, falan así en plan. É como que alugan unha casa, non? Un rollo Sí. Airbnb, de repente, como que pola noite, unha casa illada, non un chalé así e tal, e pola noite como que os veñen a atacar e cando descubren Peña que os violentísima, ataca, ademais. descubren que son xente igual que a eles, que ten a mesma pinta. Pois se chama nosotros. Esa é a parte que entendemos. O rollo é como que son... Bueno, tampouco se dá explicado moi ben. É unha peli que non dou explicado. Hai unha escena que me fai moita gracia, que é que están masacrando a unha familia e a tipa... Que gracioso. Sí, están masacrando a unha familia e a que están masacrando é a protagonista del cuento de la criada e dícelle a Siri: Siri, chama a policía. E Siri dille: reproduciendo The Police. E poña a canción. Eso a mí pásame constantemente co Google Nest, teño que decir. Non están nada ben feitas estas cousas. E é unha peli que eso, eu creo que ten tanta cultura americana que non entendemos a película, porque tamén fai alusión a un feito histórico deles que se colleron da man moita xente para atravesar o país ou unha cousa. Sí, unha cousa isto de Hands Across America e tal, fala dun evento que ocorreu creo que nos 80 ou algo así, do que tampouco temos controlados, pero que ese evento é o que provoca logo que haxa estas copias, non? Non teño moi claro. Bueno, o que contaches que é un pouco desenlace o da tema peli. é, esta película é un engaño porque esta película Sí, viña pero sendo... por favor, non spoilees toda a película. No, iba a decir, esta película é dos creadores que fixeron Déjame salir. Sí. A peli do Que está negro superguai esa que peli. ten unha novia branca e é todo moi turbio. E intentaron volver a facer algo similar e non saliu. Uh-huh. Entón é unha non recomendación, non vexades esta peli. No, ademais, Paraches de Airbnb,
Bueno, despois comento unha peli que teñamos que ter, o sea, non sei exactamente vacacional, non é vacacional, pero é da Airbnb e mola. Vale, pois deixoche comentala rapidísimo No, antes que de Fer que... comenta aí esa... No, eu só quería dicir que eu penso que non está ben a peli tampouco. Penso que o misterio, estou de acordo contigo, tampouco do explicado porque hai un misterio que se resolve de unha forma como sobrenatural e non che queda nada claro, pero que en riba nos los dous vimos la versión original, non sei como será en dobraxe, pero que mal está Lupita Nyong'o. Está moi Desaproveitada de todo, moi mal, e cando ten unha escena na que se lle require un alto nivel de interpretación non o fai ben. É ridículo que esta escena da que bromeamos, porque ela interpreta un personaxe que non pode falar. E hai un momento no que chamosan que con fe, con esforzo conseguiu falar, pero non é épico, é... Sabedes esta xente que a operaron porque tuvo cáncer de gorxa e sona rarísimo? Pois é eso. Unha cousa así. Bueno, a mí me gustoume máis a comparación que me fixeche a micropechado antes de, Claro, que dixen, de que parecen cando nos Simpson atacan os delfins. Sí, tal cual, cando o delfín vai falar hablar, hombre. É super desagradable, é super ridículo de é como joder, igual a xente non está escotando e joder, o puto Fer aquí meténdose con xente que ten problemas para falar. Non, sabedes que é ridículo, que non. Eu respeto a xente que ten problemas para falar cando ten problemas para falar. Sí. Cada vez me recordar a Scary Movie 3 cando pensan que o tipo que ten a traqueotomía que é un alienígena. Bueno, Paco, que nos querías comentar antes de que pechemos? Que falando de Airbnb, unha película que está super ben, que xoga ca idea do terror nunha casa alquilada en plan Airbnb, é Barbarian. Non sei se a vistes. Pero falamos dela unha vez, Sí, eu penso. xa falache dela. Falamos dela, sí. Porque eu estuve tuve un viaxe de traballo, estaban botando pola tele. Ah, mijo. E volvín e dixen, vi unha peli rarísima nun hotel e ti, sí, Barbarian e algo debimos comentar. Está na moi está na guapa. escaleta dun futuro programa de casas ruinosas. Moi guapa Barbarian, sí, señor. Sí, é verdade, temos que falar de Barbarian un día así máis a fondo de... Pois eu creo que con isto podemos pechar o episodio. Podo comentar rapidamente xa que non quedou un episodio Sí. moi longo, rapidamente, xa que mencionamos antes, Boat Trip, Sí. que gustaría comentala pola tolería e o imposible que sería facela a día de hoxe, tal vez para ben, se cadra para ben, pero... Esta é a que empeza con uns tipos que queren ligar e van a un cruceiro e apuntan a un cruceiro de maricóns. Exactamente. Cuba Gooding Jr. e o compañeiro, que non me acordo quen é agora, a ver, é que houve unha época... É que atopan unhas rusas. Unhas suecas. Unhas suecas tomando... Houve unha época na que sacaron Road Trip, unha Sí. peli así rollo American Pie que tuvo moito éxito. Despois tamén houve Eurotrip, non? Sí. Que tamén era unha peli, que por certo tamén é unha peli de vacacións dese estilo. E despois sacaron Boat Trip tamén, de veña, aquí por viaxes que non sexan. E vai deso, de dous tipos que apúntanse nun cruceiro para ligar, pero non se dan cuenta de que é un cruceiro gay, de que entón, No, o tipo intenta ligar coa que ven dos cruceiros, sí. a tipa cabrease e para darlle unha lección dice, ai sí, pois vou te apuntar no cruceiro de maricós. Hostia, pero sale Roger Moore nesta película. Pois apúntanse aí e claro, eles queren tampouco, quero dicir, non queren pasar desapercibidos, entón finxen ser gays, pero claro, a cousa complícaselles un pouco cando que isto é increíble, tío. O sea, bueno, imaginade todo chistes de gays, evidentemente, todo un pouco zorro de Gay Blade, ¿no? Ata aquí ata que atopan unhas náufragas no medio do mar que son a selección sueca de bronceado, como se fora unha competición aquelo, non? A selección sueca de bronceado. Entón suben ao barco e claro, están os tipos pois todos salidos cas suecas, pero teñen que finxir que son gays. Non ten nin pés ni cabeza. No, é unha tolería. Pero recomendo, antes de verás, mirade Boat Trip. Sí. A ver, Boat Trip, eu que sei, se vos molan as pelis rollo American Pie, non é tan graciosa como American Pie, pero eu que sei, se estás cos colegas na casa e tes 20 anos, pois vas botar unhas risas. Pois nada, aquí o episodio de hoxe. Eso é. Esperamos que os gustase todas esas cousas. Vamos que estedes a pasar un bo verán. E aplaude público. Repetimos o do sorteo, o mellor. Sí, que do sorteo non, de premio. Premio a quen mellor nos poña a parir. Sí, Hai ademais Anéis do Señor dos Anéis e unha
Pero Maravilloso. Aí temos que facer a escena. A miña pregunta é, funcionan? Onde está o terceiro? Espera, que coño, veña, unha. Preparados, listos, xa. Xa fuxiron as cadelas polo portal, e foron onda veciña, foron guerrillas, tiña mangueira picada, non podía rejar, Deixe de berrar, señora, deixe de berrar, deixe de berrar, deixe de berrar. Era yo chirimbolo, viramos para a esquerda, era yo chirimbolo.